relacionadas co patrimonio inmaterial neste caso, pero tamén coa que pretendemos pois que celebrar, aínda que sexa de maneira anticipada, en 3 días, o Día Mundial como que sei onde vai, o Día Internacional do Patrimonio Mundial, que é unha especie de redundancia así un tanto particular, non? Aínda que sexa de maneira Traio anticipada, comigo non? o noso foro Patrimonio e Sociedade, do que realmente, pois, primeiro, estamos moi contentos no Consello da Cultura Galega de que este foro de patrimonio se celebrase co rigor e coa altura, tanto nos debates como nas conclusións con que se celebrou. Estamos tamén orgullosos da famosa factura final do documento, e tamén pois co feito de que non soamente pois este foro de patrimonio nos marcou a nós mesmos pois toda unha serie de liñas de actuación que estamos percorrendo desde aquela, sino que ademais entendemos que é un documento que nós elaboramos non para nós mesmos, sino para a sociedade, e que tamén empeza a ter os seus efectos en determinado tipo de movementos que se están dando tamén dentro da xestión ou incluso da posición pública co respecto ao patrimonio, movendo algúns marcos que esperemos pois, que dean algún tipo de resultado positivo o tempo dirá, non? Hoxe estamos aquí, como digo, realmente en relación co patrimonio inmaterial, despois de unha serie de xornadas que se celebraron in situ e que hoxe nos traen aquí, xustamente tamén para cumprir con esa preocupación que nós temos tanto pola salvagarda dese patrimonio como polas medidas de protección que se están a tomar sobre ese patrimonio, sobre o que nós cremos que deben ser o tipo de medidas que se tomen ou incluso o tipo de criterios con que se toman as medidas, e tamén outras dúas liñas que nos parecen importantes, que é a implicación das comunidades por un lado, e por outro lado pois que se fagan dunha maneira que realmente redunde en beneficio dun patrimonio vivo, non? Bueno, tamén, nese sentido, para garantir ese patrimonio vivo, nós estamos moi preocupados coa educación patrimonial, que nos parece que é unha tarefa pendente, que hai que educar toda unha sociedade que, en algúns casos, maltratou ou incluso acabou con bens patrimoniais importantes por falta non tanto de interese como de coñecemento. Descoñecendo a importancia que podía ter e que nas súas mans estaba a salvagarda dun patrimonio transmitido secularmente, incluso a través de milenios, e que acabaron con el por causa desa educación patrimonial. Entendemos que a salvagarda, naturalmente, os que teñen a gobernanza teñen unha responsabilidade especial, pero toda a sociedade debe contribuir para preservar e manter vivo e ter un futuro para ese patrimonio que nós temporalmente temos en herdo dunha maneira pasaxeira dentro de todo o fío histórico da nosa cultura. Doulle a palabra a Teresa Nieto como coordinadora da sección de Patrimonio e Bens Culturais do Consello da Cultura Galega para presentar a xornada de hoxe. Gracias, presidenta. Nada, bo día a todos, moitas grazas por estar aquí. Como expoñía a presidenta, esta xornada non é unha actividade illada na actividade da sección ou do Consello da Cultura que organiza o que coordina a sección de Patrimonio e Bens Culturais, senón que ven e nace de un proceso de traballo sobre o patrimonio que podemos remontar incluso atrás do foro, ¿no? Que deu lugar á propia celebración do Foro de Patrimonio, e no que se marcaron unha serie de liñas de traballo e de preocupación que despois se foron desenvolvendo. Como despois expoñeremos, esta preocupación sobre o patrimonio cultural inmaterial, que xa estaba explícita nestos traballos anteriores, se intensifica a partir do ano 2023, donde se inicia unha especie de
proliferación de declaracións de BIC, de Ben de Interese Cultural, de Patrimonio Cultural Inmaterial, que nos levan a reflexionar sobre como se está traballando en Galicia na salvagarda do Patrimonio Cultural Inmaterial. Hai, por un lado, un traballo máis, se decirlo, técnico, de especialistas que se fai dentro da sección e da comisión de informes, e este ano se propuxo ou nos propuxemos traballar coas as comunidades portadoras, a sociedade que realmente a que poseidora e transmisora dese patrimonio. Se organizaron unha serie de encontros, que chamamos encontros comunidades patrimonio cultural inmaterial, encontros que, excepto un deles, se organizaron, se celebraron in situ, nos chamamos in situ cando o Consello vai ali onde está a manifestación cultural ou ben de patrimonio cultural do que estamos tratando, nas que se puxo en relación pouco a voz das comunidades e a voz dos especialistas para coñecer realmente bueno, que necesidades ou que criterios ou como que papel ten na identidade destas comunidades o patrimonio inmaterial. E, a partir desos encontros, a programación contemplaba desenvolver esta xornada na que, bueno, pues faremos unha especie de síntese de todo este traballo. Por un lado, a presentación de un informe que se elaborou desde a sección de patrimonio que foi aprobado pola Executiva sobre a situación do patrimonio cultural inmaterial en Galicia e despois voces especialistas e dos temas que nos parecen moi interesantes. Por un lado, como incorporar e poñer a disposición e que teña realmente un papel importante na salvagarda todo o traballo que se está facendo desde o territorio por distintas asociacións, grupos, persoas incluso que individualmente están traballando no rexistro e documentación de patrimonio cultural inmaterial e como eso se pode convertir nun recurso para a súa salvagarda, no? E que non quede vivo solo mentras aqueles que teñen interese en desenvolver este traballo están facendo, no? Que teña unha continuidade. E, por outro lado, poñer en común as reflexións que tivemos nestes encontros coas comunidades e para iso imos contar con un representante, unha persoa que participou en cada un destes encontros para poñer en común e poñer en relación as cuestións que xurdiron neses debates. Bueno, estades aquí, veredes todo isto no desenvolvemento da xornada e nada máis, moitas grazas por vir e empezamos, non? Sí, sí. Sí, co primeiro. Chegamos á mesa, Rebeca. Necesito ter acceso a PowerPoint. Vamos a enseñar aquí. Sí. Sí, me está comentando Rebeca, efectivamente, que faltan 5 minutos para a hora de inicio desta Increíble. imos adiantaros. No, non faltan porque eran as 9:45. Estás equivocada. Aí eran as 9:45? Está equivocada. Ai, perdón. Me está dicindo, pero xa imos con 10 minutos de atraso. Bueno, non pasa nada. Ben, entón que empezamos. Bueno, vou presentar a Rebeca. Nada, simplemente comentar que esta exposición realizámola Rebeca e eu un pouco porque as dúas participamos nisto, non só na elaboración do informe sobre o que imos falar, non só nós, sino tamén todos os compañeiros da sección e da comisión de informes, e isto nace dun traballo da comisión de informes e da sección no momento en que Rebeca Blanco estaba como coordinadora e eu era membro da sección
e agora estamos na situación inversa. Rebeca é membro da sección e eu son a coordinadora, pero é un traballo que ten continuidade, como vos decía, desde antes do foro, o foro, e con máis intensidade desde 2023. Por eso esta exposición así a dúas mans. E sin máis, empezar. Vale, comezamos entón. Eu só vou poñer, para que non me rifedes coa cuestión do tempo, só vou poñer aquí o tempo. Ben, bueno, moitas grazas, Teresa, e grazas tamén á presidenta pola introdución. Efectivamente, como comenta Teresa, queríamos comenzar esta xornada de hoxe presentando o documento que chamamos a situación da salvagarda do patrimonio inmaterial en Galicia, que ten moito que ver tanto con a xornada de hoxe como con toda unha serie de actividades que se desenvolveron ao longo deste ano, como xa comentaron. Para nós este ano era importante centrármonos, por unha parte, no patrimonio inmaterial e, por outra parte, no territorio, dúas preocupacións importantes para a sección de patrimonio e, de feito, as actividades que se desenvolveron prácticamente todas teñen que ver con estas dúas temáticas. Tócanos a nos representar, pero como Teresa comentou, pues, tanto Ana Estévez como Nieves Amado, como Paula Ballesteros e outros compañeros da sección están detrás deste informe, pero é un informe que ven respaldado por toda a sección que participou nas discusións que tivemos, tanto previas como xa unha vez elaborado o documento. E escollemos como portada desta presentación esas imaxes que son unha homenaxe a un canteiro de Ourense xa falecido, porque precisamente nos mostran, por unha parte, o saber da técnica que tiña este home, pero tamén todo o proceso da materialización. En certo modo, queren un pouco reflectir o que está detrás do que queremos presentar con este informe. Ben, a presentación ten que ver moito con a propia estructura do informe, aínda que a moitos das persoas que estades hoxe aquí, moito do que imos dicir xa o coñecedes incluso mellor que a nós. Sí que nos parecía importante, tanto porque vai quedar gravado como porque fai parte deste informe, traer á mesa algunhas das cuestións que son a base das nosas preocupacións como sección e como parte do Consello. Eu falarei do concepto e despois de todo o que ten que ver coa identificación, documentación e investigación. Teresa comentará por que fixemos este informe e despois toda a parte final que ten que ver con como vamos en relación á presentación e á revitalización do patrimonio cultural inmaterial, pero tamén á protección deste tipo de patrimonios. Esta outra imaxe, que é unha imaxe para mí moi querida, porque de Santa Mariña de Augas Santas, tamén cando intentas de algunha maneira materializar nunha imaxe o que é o patrimonio inmaterial, aquí faltarían as comunidades, evidentemente. Esta imaxe de Santa Mariña ten moito que ver con unha das prácticas que están detrás dos actos relixiosos e festivos, pero tamén da memoria que garda toda unha paisaxe relacionada co martirio de Santa Mariña e a súa materialización nun lugar no que hoxe se sigue facendo unha romería. Polo tanto, tamén materializaba moi ben aquelo do que queríamos falar. Ben, sen máis, evidentemente partindo do que a Convención para a Salvagarda do Patrimonio Cultural Inmaterial recolle no seu artigo 2, foi ratificado evidentemente pola UNESCO, se considera patrimonio cultural inmaterial todo o que son usos, representacións, expresións, coñecementos, técnicas, etc., xunto coas súas manifestacións, é dicir, con o que é a materialización para levar a cabo e desenvolver estes elementos. Esta parte é moi importante, como tamén salientaremos varias veces ao longo desta presentación. Pero tamén hai unha parte que é fundamental e que, como comentou Teresa, nos quisemos traer este ano as actividades en relación ao patrimonio cultural inmaterial, que son as comunidades, os grupos ou os individuos que recoñecen estas
prácticas e a súa materialización como parte do seu patrimonio cultural. E esta fusión entre inmaterialidade, materialidade e comunidades é fundamental para entender o concepto que introduce a UNESCO de patrimonio cultural inmaterial e recentemente a nosa Lei de Patrimonio en Galicia. Pero hai tres aspectos que nos queríamos salientar no informe en relación a esta convención, que é aquel que fala da importancia da transmisión de xeración en xeración do patrimonio, porque, como ben salienta esta convención, o patrimonio cultural inmaterial en relación a outros patrimonios, como pode ser o patrimonio etnográfico ou etnolóxico, está vivo. Quere decir que hai un mantemento ao longo do tempo entre as comunidades que o practican, pero tamén implica unha recreación de algunha maneira a través dunha materialidade desa práctica, non? Ben sexa unha técnica constructiva ou ben sexa un acto festivo, un xogo ou unha actividade de tipo religioso. Polo tanto, isto implica que esa transmisión e levalo a unha manifestación implica un vencellamento das comunidades con ese tipo de patrimonio, implica un sentimento de identidade que continúa ao longo do tempo e que debemos promover precisamente con respecto á diversidade cultural e á creatividade humana, non? Ben, xa no noso marco normativo, que creo que é fundamental retrotraernos un pouquiño á lei de 1995, unha lei, desde o meu punto de vista, aparte de consensuada entre todos os grupos políticos parlamentarios, moi avanzada no seu momento, non incluía especificamente a figura de patrimonio cultural inmaterial, pero sí no título sexto que define o patrimonio etnográfico, na súa definición, de algunha maneira o inclúe ao recoller dentro deste tipo de patrimonio tanto os lugares, mobles e inmobles como as actividades e coñecementos arredor do patrimonio material e inmaterial. E, en certo modo, isto está detrás da definición que despois a lei de 2016 recolle. Pero tamén no artigo 65 do mesmo título recolle a protección dos bens inmateriais, que é fundamental para as medidas de salvagarda que despois se desenvolverán na lei de 2016, que di que cando este tipo de manifestacións inmateriais e a súa manifestación material estean en perigo de desaparición, perda ou deturpación, é dicir, cando perdan os seus valores, aquelo que o convirten en patrimonio etnográfico, neste caso, a Consellería de Cultura, a responsable da salvagarda do patrimonio en xeral cultural en Galicia, deberá promover e adoptar medidas oportunas contundentes para o seu estudo, documentación científica e a súa recolla por calquer medio que garanta a súa transmisión e posta en valor. É dicir, que permita esa continuidade de xeración en xeración e esa reproducción do elemento. Ata o ano 2016, que se introduce a lei de cuarta xeración, que xa inclúe como práctica, como para a súa declaración como ben de interese cultural, o patrimonio inmaterial, a única que foi declarada como tal no ano 2011 foi o legado de Castelao. Que foi, de feito, pioneiro con respecto ao que recollía a lei, como acabamos de ver. Por outra parte, xa a lei de 2016, a que está actualmente en vigor en Galicia, recolle xa especificamente, incluindo o que a Convención da UNESCO trouxera, un capítulo específico sobre o patrimonio cultural inmaterial, que en 2 dos seus artigos recolle, por unha parte, a necesidade de desenvolver un proceso de identificación, documentación e investigación sobre ese patrimonio previo ao establecemento de medidas de salvagarda, non? E nesta documentación, que vai ser moi importante en como se formula a lei de 2016, inclúe especificamente, do mesmo xeito que a UNESCO, todo o que ten que ver con a relación entre este tipo de patrimonio e as comunidades, os grupos e individuos que son aqueles que gardan, transmiten, conservan e manifestan este patrimonio. E, como decía, como medidas específicas de salvagarda,
Neste caso, as consellerías competentes deben adoitar unha política xeral encamiñada a salientar a función do patrimonio cultural e material na sociedade como elemento de carácter identitario, é dicir, son importantes porque son parte da nosa cultura e aquilo co que estas comunidades se sinte identificado e integrar esa salvagarda nos diferentes programas de planificación, é dicir, de forma proactiva, especialmente mediante programas educativos, como falaba a presidenta antes, é moi importante toda a cuestión do patrimonio, da educación patrimonial, en todos os patrimonios, pero especialmente no patrimonio cultural inmaterial, precisamente para manter esa transmisión e esa reproducción da que falábamos antes. Ben, que pasa unha vez que se establece esta lei que ten moito que ver con a elaboración do informe, como despois salientará Teresa? Por unha parte, despois da súa aprobación no ano 2016, no ano 2018 é a primeira vez que non se declara especificamente Vic un elemento de patrimonio cultural inmaterial, senón que integra unha declaración de Vic en paisaxe cultural, como é a da Ribeira Sacra, e inclúe, por unha parte, outras manifestacións de técnicas tradicionais, como a olería de Gundibós e a de Niño d'Águia, e, por outra parte, unha serie de manifestacións de actos festivos que ustedes aí, como pois, o Entroido de Esgos ou a Festa dos Fachos de Castro Caldelas. Pero non hai unha declaración específica, co que isto implica. Si en 2018 se produce a primeira declaración de Vic como tal desde a aprobación da lei das técnicas construtivas de carpintería de Ribeira como manifestación dunha técnica tradicional. E foi unha declaración moi importante para nós co análise que fixemos, porque por unha parte recolle todo o desenvolvemento que xa fixera a UNESCO naquela convención e despois a súa transposición á lei de 2016, incluindo elementos tan significativos como a creación de órganos de xestión desa manifestación ou a incorporación das comunidades portadoras a esos órganos de xestión e a todo o proceso de declaración de Vic. E foi importante, eu creo que foi un modelo a seguir naquel momento e moi aprobado fora da nosa comunidade autónoma. Se ven a partir de aí, no ano 2023 non volve a haber outra declaración ata o ano 2023, que se produce o expediente de incoación de Vic do Corpus Christi de Ponteareas, únicamente, e despois no 2024 se suceden toda unha serie de declaracións como o Entroido en Seral para toda Galicia, a ofrenda do Antigo Reino de Galicia, a Rapa das Vestas de Sabucedos ou de Birlos de Galicia, como vedes, entre xaneiro e novembro se van xerando toda unha serie de expedientes de incoación de Vic que inclúen, sobre todo, manifestacións de tipo relixioso, festivo, etcétera, algunha técnica constructiva e especificamente o tema como decía, da técnica tradicional da carpintería de Ribeira. Ben, ademais disto, se van a producir unha serie de inclusións illadas no Censo de Patrimonio Cultural de Galicia, como son a técnica tradicional de construcción a seco, que fora declarada Patrimonio Mundial pola UNESCO, as alfombras florais de Galicia, como lembrades, só se declara Vic a de Ponteareas, pero se inclúen todas neste censo, e o esgrafiado galego. Que implica isto? Unha vez que se inclúen no Censo do Patrimonio Cultural de Galicia, sí que pasan a formar parte, se establece a necesidade do seu estudo, investigación e difusión, pero non se fai, porque non hai un expediente de declaración de Vic como tal, e ademais este é un elemento de referencia para emitir informes por parte dos técnicos ben dos concellos ou ben da consellería. Pero non supón digamos, unha investigación deste elemento e o establecemento das medidas de salvagarda necesarias para a súa conservación no futuro. É dicir, non é equiparable a súa protección como sería a inclusión da figura do Vic. Ben, perdón, por que un informe? Porque
a sección de Patrimonio e Bens Culturais propón á Comisión de Informes que elabore un análise de como se está cal é a situación na que está a salvagarda do patrimonio cultural inmaterial en Galicia, para que a sección debata sobre ese informe e trasladalo ás administracións competentes unha vez aprobado o informe pola executiva do Consello da Cultura. Por que se fai ese informe? Bueno, chegamos a 2023 nunha situación que, por un lado, tiña aspectos positivos. Un dos aspectos positivos máis importantes, xa o salientou Rebeca, e que por fin contábamos cunha lei de patrimonio que atribuía un papel que lle correspondía ao patrimonio cultural inmaterial, que ademais foi unha lei que tivo nos ámbitos de xestión do patrimonio cultural inmaterial un recoñecemento moi importante, porque a lei situaba nun papel moi relevante as comunidades portadoras do patrimonio cultural inmaterial, e establecía algo que foi moi ben acollido, que era a creación dun órgano de xestión, a posibilidade de creación dun órgano de xestión no que se incorporaban representantes das comunidades portadoras e representantes das administracións para deseñar, implementar, facer medidas de salvagarda, facer un seguimento da evolución da manifestación, dos problemas que se podían plantear, etc. E esta medida de creación dun órgano de xestión se implanta na primeira declaración que se fai despois da aprobación da lei, que era a que vos comentaba Rebeca das técnicas da carpintería de Ribeira. Entón, esa era pues unha situación que xeraba moitas expectativas sobre como iba a evolucionar a salvagarda do patrimonio cultural inmaterial en Galicia, que hasta ese momento pues estaba aparcada, que decir, non había realmente un traballo sobre o tema. Tamén Rebeca vos comentaba un pouco que declaracións se fan ademais desta da Carpintería de Ribeira, e eu quería facer fincapé en que esas declaracións que se incluyen na declaración de paisaxe cultural da Ribeira Sacra realmente o único que fan é mencionar que esas manifestacións adquiren a condición de ben de interese cultural, pero non hai ni unha análise, ni unha interacción coas comunidades portadoras nesa declaración, é simplemente unha especie de marchamo que se coloca sobre esas manifestacións. Recibimos moi positivamente que a partir de 2023 pois a Administración mostrase pois preocupación e iniciase un traballo sobre o patrimonio cultural inmaterial, non? Nese sentido pois parecía positivo pois esta aparición de todos estos expedientes que se inician, que tamén xa Rebeca vos relatou. Por outro lado, tamén se vía moi positivamente o traballo que se estaba facendo desde a sociedade, desde distintas agrupacións, asociacións, institucións no rexistro, documentación, na difusión, na educación patrimonial, hai un caso moi sobresaínte que o de Ponte nas Ondas, que ademais tuvo un recoñecemento pola UNESCO dentro das boas prácticas do patrimonio cultural inmaterial, que a Administración apoiou e respaldou ese recoñecemento, non? Porque realmente é unha mostra, nos queremos citalo aquí, pero como unha mostra de outros traballos que igual non teñen esa intensidade ou non recibiron ese recoñecemento porque non teñen esa amplitude ou esa difusión, pero que desde a sociedade hai un traballo moi importante na documentación, rexistro e na difusión e na transmisión do patrimonio cultural inmaterial. Bueno, esta era a situación, por así decirlo, positiva. Diante desta marco que parecía favorable, nos encontramos nun contexto no que estas declaracións se fan sen que previamente se teña feito un traballo de rexistro e documentación do patrimonio cultural inmaterial, é dicir, se están illando ou extraendo e seleccionando unhas manifestacións de patrimonio cultural inmaterial que se están declarando ben de interese cultural. Tampouco se aprecia con que criterio
se está facendo esa escolla, non? Pero sin que exista unha base de un rexistro e unha identificación xeral en todo o territorio e en todas as dimensións que ten o patrimonio cultural inmaterial, do que despois se deriven estas incoacións de ben de interese cultural. Por outro lado, está os propios expedientes que se someten, que se incoan para a súa declaración e que se someten a informe do Consello da Cultura Galega, sobre os que traballa a Comisión de Informes e a Sección de Patrimonio, presentan, ao noso entender, bastantes carencias. Unha que chama moito a atención é que, despois de aquela creación na Declaración da Carpintería de Ribeira dun órgano de xestión, este instrumento non volve a ser utilizado en ningunha das declaracións posteriores. Esa é unha cuestión que non ten tampouco unha explicación clara, porque certo é que hai manifestacións que se incoan para a súa declaración que son moi complexas, pois, por exemplo, a música e o baile, a música, o canto e o baile tradicional de Galicia, non? Pero hai outras manifestacións que son claramente limitadas en relación coas comunidades as que pertencen ou que as transmiten, tampouco neses casos se crea un órgano de xestión. E, por outro lado, isto supón que na salvagarda futura, de alguma maneira, as comunidades portadoras quedan invisibilizadas e non teñen parte o sea, non son recoñecidas e implicadas na salvagarda futura desas manifestacións. Certo é que a Lei de Patrimonio Cultural establece claramente que a incoación de un ben de interese cultural ten que ser solicitado polas comunidades portadoras e, respecto desto, os expedientes son moi heteroxéneos porque hai manifestacións onde claramente hai unha comunidade portadora moi claramente, repito, moi claramente, moi facilmente identificable, que é a que fai esta petición de incoación, pero noutros casos ni siquiera hai unha clara identificación de cal ou cales son as comunidades portadoras, non? Entón, todo o que xira alrededor do papel das comunidades portadoras queda moi devaluado, non? Respecto do que a lei e as expectativas que se xeraron coa súa entrada en vigor prometía. E despois hai outro tema tamén moi preocupante, que é a ausencia de interrelación entre a inmaterialidade e a materialidade. Isto é unha preocupación non só ligada ao patrimonio inmaterial, tamén unha preocupación que a sección e a Comisión de Informes do Consello ven expresando nos informes sobre patrimonio material, que na análise e nas medidas de protección do patrimonio material, nas declaracións de BICS, casi nunca ou moi poucas veces a inmaterialidade, os valores inmateriais asociados a ese patrimonio material están recollidos ou se identifican ou se establecen medidas para a súa continuidade e a súa salvagarda. No caso do patrimonio inmaterial isto é máis dramático porque as manifestacións e os elementos vinculados a ese patrimonio inmaterial pois non se consideran nas declaracións de Vicky, non teñen presencia. Desto desenvolverémolo máis adiante, pero un pouco este é o marco de preocupación no que xorde a necesidade de elaborar este informe. Ben, efectivamente, como marca a lei, tanto a lei de 1985 como a lei de 2016 do Patrimonio Cultural de Galicia, para desenvolver calquer expediente de incoación de ben de interese cultural, este ten, digamos, que un procedimento, non? E debe contar cunha serie de elementos que van desde a propia traballo de identificación do ben, ata a elaboración dunha serie de informes previos que estuden ese elemento, as súas características, o doten de valor, identifiquen o seu recoñecemento, etcétera, ata chegar á súa delimitación e á exposición dun plan de xestión, no caso do patrimonio cultural inmaterial, de salvagarda.
Isto é así porque, de feito, se inclúe dentro do artigo 67 da lei que di que deberase proceder para desenvolver esa salvagarda do patrimonio cultural e material a un proceso de identificación de que ben se trata, documentación, cales son as... Ai, perdón. Bueno, de identificación do ben, de que ben se trata, de documentación, cales son as súas características, de investigación, dotar de valor ou recoñecer ese valor, preservación, pasalo ás xeracións futuras, a súa protección a través dunha figura específica que ben sería como BIC ou como elemento catalogado, a súa promoción, valorización, es decir, posta en valor de cara á sociedade, a transmisión fundamental na cuestión do paso de xeración en xeración e, por suposto, a revitalización que, como ben decía agora Teresa, implica que esa manifestación inmaterial teña unha manifestación material que o identifique, non? Todo o que ten que ver, por exemplo, coa técnica de Pedraseco ten sentido no muro, vale? Por lo tanto, hai que proteger a técnica e o muro. Ben, este é un concepto o que recolle a Lei de Patrimonio Cultural de Galicia moi interesante porque precisamente recolle o modelo da cadea de valor do patrimonio cultural que é ben coñecido aquí en Galicia, porque de feito foi desenvolvido por diferentes investigadores como Matilde González ou persoas vinculadas ao Incipit como Felipe Criado ou David Barreiro ou o mesmo Agustín Alcárate fora da nosa comunidade. É dicir, todo o procedemento no que nós recoñecemos un elemento como patrimonio cultural vai desde a súa identificación á súa socialización. A diferenza que ten o caso do patrimonio cultural inmaterial é que nese proceso hai que incorporar as comunidades, porque son aquelas que son portadoras deste ben. Si isto, como estamos vendo nestes informes, non se produce, de entrada non estamos cumplindo a lei. Eso primeiro. Pero, en segundo lugar, pode pasar que ese ben que ben recoñecido como patrimonio cultural inmaterial deixe de ser patrimonio cultural inmaterial porque deixa de estar vivo e pasa a outro tipo de patrimonio, que pode ser etnolóxico, etnográfico, etc. Pero non é patrimonio cultural inmaterial. Por lo tanto, esa implicación de que o ben estea vivo e, polo tanto, se manifeste nalgún tipo de elemento ou ben inmaterial ou de realidade como a elaboración dunha festa en torno pois, a unha romería ou a unha figura específica, implica esa segunda parte que é indisociable da primeira, vale? Igual que o elemento material ten a súa inmaterialidade, o elemento inmaterial ten a súa materialidade, pero insisto, no caso do patrimonio cultural inmaterial, se isto deixa de existir, perdemos ese patrimonio. A análise que vimos efectuando da elaboración destes expedientes de incoación que nos chegan ao Consello da Cultura Galega para emitir un informe positivo ou negativo de cara a esa declaración, detecta unha importante falla nesa identificación, nesa documentación e nesa investigación do patrimonio cultural inmaterial que ten que ir máis aló de incluíla, como no caso da Ribeira Sacra, nun expediente xa elaborado ou nun censo. Implica ese proceso de recoñecemento no que nós temos ben identificado ben as súas manifestacións, pero tamén as comunidades portadoras e os procesos de transmisión. Isto é unha, como dirían os portugueses, unha piada, está aí máis de máis sí, que non é investigación, desarrollo e innovación, pero sí tamén esta fase de identificación, documentación e investigación debe ser sempre un paso previo ao recoñecemento do ben polo seu carácter sobranceiro, que é aquelo polo que, no caso da nosa comunidade, recoñecemos un elemento como ser recoñecido coa máxima categoría de protección que temos na nosa comunidade, o BIC. Polo tanto, debemos recoller dentro dese patrimonio cultural inmaterial, igual que do patrimonio cultural material, aqueles bens que son escollidos pola súa singularidade, relevancia, autenticidade e representatividade,
vale? Polo tanto, non só a técnica de construción a seco, senón os elementos que se fan con esa técnica. De feito, así o recolle o artigo 70 da lei. Corresponde aos bens que resulten singulares e relevantes e co obxecto de xerarquizar e priorizar as medidas de salvagarda que poidan ser necesarias. Primeiro, porque non podemos protexer absolutamente todo, por diferentes motivos, que, bueno, non é cuestión de entrar agora neles. Pero segundo, porque precisamente o que pretende a lei, incorporando esta figura de patrimonio cultural inmaterial, é detectar aqueles bens que poden estar en perigo de extinción, en perigo de desaparecer, para actuar de maneira proactiva na súa protección. E iso implica, evidentemente, esta I+D+I. Recoñecer a relevancia e a singularidade sempre debe facerse con respecto a un conxunto de manifestacións, e iso implica que haxa un recoñecemento previo. É dicir, identificar aqueles bens que na nosa comunidade autónoma corresponden á figura de protección, á figura de patrimonio cultural inmaterial, e escoller aqueles que son representativos para outorgarlles, neste caso, ou incorporalos a un catálogo ou outorgarlles a figura de BIC, e que son especialmente relevantes dentro dun xénero específico ou dentro de ou para os grupos establecidos pola Lei de Patrimonio cultural inmaterial. Primeiro necesitamos esa relación, como decía Teresa, primeiro necesitamos saber que temos en Galicia que corresponde a patrimonio cultural inmaterial. O patrimonio cultural inmaterial, evidentemente, é un patrimonio complexo, moi complexo, pero ademais é dinámico e é vivo. E estas dúas características o fan, digamos, singular con respecto á materialidade. É moi similar ao que sería, por exemplo, unha paisaxe. Tamén é complexo, tamén é dinámico e tamén é vivo. Sigue en constante transformación, pero nós debemos identificar cales son os seus valores para mantelo no presente, non? Polo tanto, ten unha natureza diferente o do patrimonio material, o cal implica que neste caso deban ser desenvolvidos uns instrumentos e unhas ferramentas desde a administración que se encarga da súa salvagarda, que non poden ser os mesmos que utilizamos para recoñecer ou traballar con unha igrexa, con un socal con unha paisaxe aterrazada ou, dame igual, ou con un hórreo. Son distintos. Polo tanto, debemos telos en conta. Implica, por exemplo, a partir desta análise que fixemos, que debe ser mantido por unha comunidade portadora, que debe contemplar os elementos materiais asociados, sexan mobles ou inmobles, que na súa revitalización debe evitarse a turistificación e a masificación, pois pode significar que o seu mantemento se converta nunha réplica e nunha representación que perda os valores que o fan patrimonio cultural inmaterial. E, de feito, esta é unha das nosas preocupacións con respecto á cantidade de bens que se están declarando ou á súa inclusión no censo, como comentábamos antes, porque poden conlevar o desaparecemento dos vínculos de identidade e os valores que dotan de significado a esa manifestación, como así salientamos, por exemplo, na elaboración do informe para a declaración de BIC do Entroido en Galicia. Debe considerarse tamén que sobre os bens a actuar en función do estado da comunidade portadora e dos riscos de desaparición deben ser aqueles que nos sobre os que actuemos directamente. É dicir, esa elaboración dun expediente de declaración de BIC debe atender a esta problemática e, sobre todo, para conseguir que se manteñan vivos e con boa saúde, non? Evidentemente, debe priorizar a finalidade de protección, que é o que di tanto a UNESCO como a lei galega. Polo tanto, urxe elaborar ese rexistro e documentación das manifestacións do patrimonio cultural inmaterial presentes no territorio de Galicia a través dos instrumentos cos que contamos, do censo, dos diferentes rexistros e inventarios e tamén do catálogo que ten recoñece a Lei de Patrimonio Cultural Inmaterial.
E este proceso de escolla das manifestacións sobranceiras, entre as que se identifiquen na súa totalidade, desde o noso punto de vista, debería seguir os criterios que son sinalados dentro do Plan Nacional de Salvagarda de Patrimonio Cultural Inmaterial, que para nós é un documento moi ben elaborado e que atende á singularidade deste tipo de patrimonio. Nos preocupa tamén que dentro do artigo 69.2 da Lei de Patrimonio Cultural a Consellería de Cultura debe ou ten a obriga de fomentar os estudos científicos para esa investigación, recoñecemento técnicos e artísticos para o rexistro e difusión do patrimonio cultural en Galicia, e iso implica desenvolver metodoloxías e criterios. E ata día de hoxe non existen. Polo tanto, se non os temos para Galicia, debemos recoller estes que plantea o Plan Nacional de Salvagarda do Patrimonio Inmaterial. Que son estes que tedes aquí? Non vou a lelos todos porque bueno, pues non é necesario, ademais están publicados en aberto, pero sí as partes iniciais. Como dixemos antes, debe contar con unha comunidade de identificación dos bens, atender ao perigo inminente da súa desaparición, a especificidade das expresións culturais e dos coñecementos asociados, valorar a continuidade das manifestacións no tempo, valorar tanto as manifestacións que manteñan unha transmisión interxeneracional como aquelas outras que estean amenazadas polos cambios sociais. Volvo ao entroido. Valorar a existencia de normas e organizacións tradicionais propias, as comunidades portadoras, considerar o alcance e extensión entre os distintos sectores da comunidade, valorar a súa diversidade, atender a conservación dos marcos espaciais propios. A rapa das bestas de Sabucedo non ten sentido sino o espazo no que se celebra. Valorar a integridade temporal, as manifestacións culturais que conserven e empreguen os obxectos orixinais e valorar a autonomía das manifestacións respecto aos públicos foráneos. Se non temos criterios, xa non lo pon o Plan Nacional de Patrimonio Inmaterial. Pasamos agora á parte máis propositiva, crítica propositiva, porque as propostas se desprenden da crítica do informe. O informe parte do que xa falamos, de un recoñecemento do atino na regulación da Lei de Patrimonio Cultural nesos dous aspectos chave, que son o de incorporar as comunidades portadoras das manifestacións no recoñecemento, xestión, viabilidade e salvagarda, e esta disposición da posible creación de órganos de xestión con representantes destas comunidades. Pero claro, con que este na lei non é suficiente. O que está na lei hai que desenvolvelo, hai que executalo, e aí é onde apreciamos as carencias que o informe sinala. Neste modelo, falábamos da declaración como BIC da Carpintería de Ribeira, que implantou este órgano de xestión, un órgano de xestión que o que tería que desenvolver as medidas de salvagarda destas técnicas construtivas, e que, ademais, implantou outras medidas, como a creación dun censo de embarcacións tradicionais e barcos históricos de Galicia, que é a identificación ou recoñecemento da materialidade que reflite a aplicación desas técnicas construtivas, a promoción da investigación e recollida de outras manifestacións inmateriais relacionadas coa Carpintería de Ribeira, a difusión nas plataformas digitais institucionais da Xunta de Galicia, e o recoñecemento polo órgano de xestión de outras actividades vinculadas e das actividades de salvagarda. Pola tarde falaremos un pouco desto porque esta manifestación foi unha parte fundamental do encontro que celebramos en Ribeira arredor dos oficios do mar, porque nos interesaba analizar como funcionou, o que supuxo para as comunidades portadoras desta manifestación, para as persoas que executan e siguen aplicando estas técnicas tradicionais, como funcionou esta declaración de BIC, foi útil para a salvagarda, non o foi. E claro, aquí nos atopamos con un problema importante, que é dentro da heteroxeneidade do patrimonio cultural inmaterial hai actividades, manifestacións como estas, das técnicas tradicionais, oficios, etcétera, que
a súa salvagarda non se pode mover só no ámbito patrimonial. O sea, salvagardar un oficio, que ese oficio teña continuidade, está condicionado por cuestións de ámbito socioeconómico e, polo tanto, hai que intervir ou hai que adoptar medidas nese ámbito para que esa manifestación teña continuidade. E iso escapa do ámbito seguro da administración que ten competencias en patrimonio. Polo tanto, non é probablemente suficiente, como contempla a lei, que estes órganos de xestión ou estas as administracións que implementen as medidas de salvagarda se limiten ao ámbito patrimonial. Terían que, en función do tipo de manifestación, implicar a outras administracións. Eso vímolo noutro encontro no que falamos, por exemplo, da rega tradicional, donde claramente é unha manifestación que ten unha componente importante nos sistemas de organización e de xestión da auga no territorio, pero tamén ten unha componente importante na materialidade que se manifesta na paisaxe e ten implicacións no ámbito da legalidade da uso da auga, etc. Polo tanto, non se pode salvagardar unha manifestación dese tipo solo desde o ámbito patrimonial. Necesita a implicación de outras administracións. Ben, sinalamos repetidamente que apreciamos desde esta declaración no 2019 da Carpintería de Ribeira hasta as incoacións no 2023 un cambio de criterio. O máis evidente é o que falamos da desaparición ou da desaparición da non incorporación en ningunha das declaracións posteriores deste órgano de xestión, pero tamén apreciamos moitas carencias no que é a propia identificación da manifestación de patrimonio cultural inmaterial que se declara. Nalgúns casos, porque Rebeca mencionaba o caso de Entroido, pero tamén a música e o baile tradicional, son manifestacións que realmente, pois igual, agrupan un conxunto de manifestacións que elas individualmente son claramente identificables, pero no seu conxunto é difícil identificar cal é o contido da manifestación que se declara. E ligado a esa dificultade de identificar realmente o contido da manifestación que se declara, de que estamos falando cando falamos de música e baile tradicional, hai a propia incoación non queda claro que é o que se declara, está ligada á dificultade de identificar a comunidade portadora, porque se non sabemos claramente cal é a manifestación que se declara, máis difícil é identificar ou imposible identificar cal é a comunidade portadora e, polo tanto, implicar a esa comunidade portadora na salvagarda da manifestación. Este é un problema. Outro problema importante son as medidas de salvagarda. As medidas de salvagarda que se están incorporando nestas declaracións de ben de interese cultural o que fan é transcribir as medidas que a lei establece dunha maneira xeral, pero evidentemente esas medidas teñen que ter un desenvolvemento para cada manifestación, atendendo a súa especificidade, a súa situación, a súa problemática. Hai manifestacións que teñen, por así decirlo, unha continuidade asegurada, pois a ofrenda ao Antigo Reino de Galicia, pois sigue un ritual que ten o apoio pois da Iglesia, que no ámbito no que se desenvolve esta manifestación, das administracións que están implicadas na súa... é difícil que este en risco, ¿no?, de desaparición. Polo tanto, igual non necesita medidas. Igual as medidas que necesita de apoio son de outro tipo para, pois, igual garantir a súa autenticidade ou para resolver outros problemas das manifestacións inmateriais, como pois, o tema da confesionalidade en relación coas manifestacións que implican o ámbito relixioso, etc., etc., ¿no? Pero hai outras manifestacións que realmente pues, requiren sí medidas de investigación para recoñecer a autenticidade da manifestación que se está preservando. No caso de Entroido, o Entroido en Galicia
son moitos entroidos, algúns entroidos tradicionais que manteñen a súa continuidade, outros entroidos que foron tradicionais e que foron alterados ou deturpados, e tamén hai novos entroidos. Bueno, aí hai que diferenciar de que estamos falando e as medidas non poden ser xenéricas e uniformes para todos. Tamén chama moito a atención que nas incoacións se este adiando o rexistro e a documentación e a sistematización unha vez declarada a manifestación. Isto en sí mesmo resulta claramente contradictorio. O rexistro, a investigación, a documentación, a sistematización da manifestación debería preceder a súa declaración, porque como podemos asegurar que aquilo que estamos declarando realmente é a manifestación que ten continuidade ou estamos procedendo a declarar algo deturpado ou transformado ou que xa non ten o significado para a comunidade que tiña a manifestación no seu orixe. Por un lado, esta contrasentido, ¿no?, de primeiro declarar e despois investigar e coñecer, e por outro lado, as medidas que se implementan ou que se describen nas declaracións non se atribúen a ningún órgano, non se establecen prazos, non se establecen criterios ni métodos para a súa execución. Podemos falar nas declaracións de que se propón medidas no ámbito educativo, pero non pasan de aí. Se adoptarán medidas no ámbito educativo, pero que a educación patrimonial haberá que atribuílas a un momento do proceso educativo, a unha materia, con unha dedicación concreta, con uns programas, etc. Non é suficiente con decir que se adaptarán. Medidas de difusión e de educación cultural, bueno, en que ámbitos, que nas vai desenvolver, cando se van facer, etc. Isto nos leva a concluir neste informe que estas últimas declaracións non engaden nada a unha protección que xa está establecida con carácter xeral na Lei de Patrimonio Cultural. Estas medidas, tal como a recollen as declaracións de Vic, xa son de aplicación pola propia aplicación da lei e non se adaptan ás especificidades propias de cada manifestación que se declara. E non podemos esquecer, que citou antes Rebeca, o artigo 70 da Lei de Patrimonio Cultural, que a declaración de Vic ten un obxecto claro, que é xerarquizar e priorizar as medidas de salvagarda que poidan ser necesarias. Polo tanto, se a declaración falla nese obxecto que é o que a lei lle atribúe, que sentido ten a declaración? É o que nos preguntamos neste informe. Respecto da relación entre materialidade e inmaterialidade, bueno, propia Lei de Patrimonio Cultural do ano 16 recolle na regulación específica do patrimonio inmaterial a vinculación dos bens materiais coa protección do patrimonio cultural inmaterial. Sinala a lei que na identificación dos bens do patrimonio cultural inmaterial debense relacionar os bens mobles e inmobles que pola súa especial vinculación ao ben inmaterial resulten relevantes para a conservación do seu carácter e valores, que estes bens e estes elementos teñen que ser tamén obxecto de protección e incluso amplía esa protección os espazos e lugares importantes para a memoria colectiva como soportes indispensables nos que o patrimonio cultural inmaterial poida expresarse, que tamén se deben protexer. Isto tamén citaba antes Rebeca o exemplo da Rapa das Vestas de Sabucedo. Para que exista a Rapa das Vestas ten que existir o monte, teñen que existir os cabalos, ten que existir unha actividade gandeira a que se desenvolve no monte con esos cabalos e a celebración da Rapa é parte de todo ese proceso que ten continuidade desde o monte hasta o evento, que é un elemento da manifestación, o máis visible cara ao exterior, pero é solo parte desa manifestación. Sin embargo, a declaración solo protexe ou recoñece ou describe esa celebración, ¿no?, do curro. Non protexe os recintos, non protexe os espazos, pero non protexe toda a actividade gandeira que dá lugar a que se celebre ese
ese curro, ¿no? Este é un exemplo, pero podemos ter outros como, bueno, os dos antroidos ou incluso cando se protexe unha romería como a dos Remedios, asociada a esa celebración hai unha serie de imaxes, elementos que se utilizan nesa manifestación que tampouco son preservados. Polo tanto, esta protección da materialidade está reflectida na Lei de Patrimonio e tamén está recollida no Plan Nacional de Salvagarda do Patrimonio Cultural Inmaterial en termos semellantes. Como sinalaba antes, nos preocupa esta relación entre a inmaterialidade e a materialidade, nos preocupa no ámbito do patrimonio inmaterial, pero nos preocupa na mesma medida en relación coa protección do patrimonio material donde se está obviando o recoñecemento dos valores inmateriais. Concluímos que as declaracións non profundan nesa identificación e protección dos bens materiais vinculados á manifestación inmaterial que se declara e que nos entendemos que son relevantes e fundamentais para a súa conservación, para a conservación do seu carácter e dos valores. Probablemente isto é consecuencia deste proceso no que as declaracións comprenden manifestacións tan heteroxéneas e dispares, a veces como a de Entroido, donde, claro, como vas a protexer a materialidade de algo que é tan dispar, pois elementos, máscaras, traxes, espazos, etcétera, cando falamos ou do baile e a música tradicional de Galicia, o sea, como vinculas, que materialidade vinculas a esa declaración. En xeral, concluímos que as manifestacións se reducen nas súas dimensións espazo, tempo e materia están máis relacionados cos agentes externos, é dicir, coa visión que os espectadores destas manifestacións perciben que aquilo que é propio á propia manifestación e á relación coa comunidade que a practica. E un pouco isto é as conclusións que están recollidas neste informe. O informe foi trasladado á Administración pouco coa intención de que, bueno, de que se reoriente ou polo menos se dé lugar a un debate, ¿no?, coas comunidades e tamén cos especialistas e cos investigadores e cos coñecedores do patrimonio cultural inmaterial sobre como se debe continuar coa súa salvagarda. Moitas grazas.
Esperamos aí a luz verde da grabación. Bueno, debería presentar a miña compañeira na coordinación desta xornada, Ana Esteves da Bandeira, pero xa que estou eu aquí, pois xa sigo. Ben, convidamos a Guadalupe, Lupe, que participou nun dos nosos encontros moderando a mesa, estos encontros que fomos desenvolvendo. Ela participou no encontro de Ribeira moderando a mesa dese encontro, e convidámola a falar un pouco sobre o papel das comunidades en toda esta procesos de salvagarda do patrimonio cultural inmaterial. Guadalupe Jiménez é profesora de Antropoloxía Social no Departamento de Filosofía e Antropoloxía da USC, doutora internacional por la UPV-HU, máster en Estudos de Xénero da UIMP, Universidade Internacional Méndez Pelayo, vou traducindo as siglas, licenciada en Antropoloxía Sociocultural, diplomada en Enfermería, o que é moi conveniente. Realizou a súa tese de doutoramento cunha bolsa no estudo de Ciencias do Patrimonio, e a súa investigación céntrase na introdución da perspectiva feminista nos estudos críticos do patrimonio, realizando traballo de campo con mulleres galegas. Formou parte de distintos proxectos de investigación no ámbito do patrimonio e a participación social. Na actualidade, xunto co grupo de investigación da Universidade do País Vasco, investiga sobre a amizade política feminista. Recibiu o premio Micaela Portilla a mellor tese sobre estudos feministas e outros recoñecementos pola súa investigación con perspectiva de xénero. Realizou estadías en distintas universidades e conta con as 40 publicacións, entre as que destaca o libro Del paisaje al cuerpo, la patrimonialización de la Costa da Morte desde la antropología feminista. É unha andaluza galega e a que agradecemos a súa presencia aquí. Lupe. Colin, moitísimas gracias a presidenta do Consello da Cultura Galega, Rosario, a compañeira da sección de Patrimonio, Teresa, Rebeca, tamén Ana pola organización desta xornada. Deixádeme prácticamente sen nada que dicir. Sento dicir que foi, digamos, estou apabullada do contido dese informe, enormemente agradecida tamén. Sinto, quizáis, a redundancia de algunhas das cousas que comentaron as compañeiras. Estou encantada co informe, teño xa ganas de botarlle o dente para ver, porque coincidimos con moitas das análises que estades a facer, non? Bueno, convidáronme a compartir algunhas das ideas contidas en algunhas das miñas publicacións, como esta, por exemplo, un libro editado que se chama El imperativo de la participación en la gestión patrimonial, non? Pero, bueno, vou facelo dun ton máis divulgativo tamén, pues, sentindo moito tamén incidir en algúns aspectos que as compañeiras xa fixeron, xa explicaron, e con moita máis densidade e profundidade da que vou facer. Ben, vale, veño. Vale, empezando un pouco, ou gústame empezar así, non? Polo sentido, quizá, do patrimonio inmaterial. Se observamos este mapa dos lugares declarados Patrimonio da Humanidade da UNESCO, nos seus aspectos cultural e natural, vemos unha absoluta densidade de patrimonio en Europa e moi poucos puntiños dispersos noutros contextos nos demais continentes, non? Tamén, por exemplo, podese apreciar nesta gráfica, non? Que prácticamente o 50% do patrimonio declarado está relacionado con Europa. É que o concepto de patrimonio, perdoade que me retrotraiga tanto tempo, xurdiu nun momento moi concreto da historia, non? No contexto da modernidade europea, do nacemento dos Estados-nación, do colonialismo, nun tempo onde a industrialización e os conflitos bélicos empezaban a contemplarse como unha ameaza para distintos monumentos. Despois da Segunda Guerra Mundial, propúxose crear distintos organismos como a UNESCO
pois perante todo o desastre causado pola guerra en Europa e a elaboración desta listaxe famosa co obxectivo de preservar ese bens considerados relevantes para a humanidade. Porén, temos que facer, como mínimo, algunhas preguntas. Quen detenta ese estatus de humanidade, quen é a humanidade e como se establece esa xerarquía de relevancia en relación co patrimonio, non? Temos como consecuencia unha concepción eurocéntrica do patrimonio pola cal se consideran relevantes especialmente os bens materiais relacionados coa élite, coa orde patriarcal, que esa é, digamos, un pouco a miña especialización dentro desta análise crítica, e co pasado glorioso. Temos monumentos, pazos, igrexas, mosteiros, fazañas militares, belas artes, etcétera, identificadas habitualmente como parte do patrimonio, non? Que o cal resulta pois unha visión, se cadra, parcial que se mantén ata hoxe, non? Non se trata, por tanto, de que neses continentes non exista nada importante ou elementos importantes ou relevantes, senón que existe un sesgo na propia definición do que é o patrimonio. E para tentar corrixir ese desequilibrio é que xorde a categoría de patrimonio inmaterial. O propio presidente da UNESCO, o xaponés Koichiro Matsuura, que me perdone pola pronunciación, recoñeceu que a categoría de patrimonio inmaterial se creou cun obxectivo compensatorio, vale? Para compensar todas estas eivas, todas estes negos co que xurdirá a noción de patrimonio. Entón, o concepto de patrimonio inmaterial tamén veu substituír ou complementar outros termos previos que tamén se cadran algo imprecisos, como o propio concepto de patrimonio etnográfico, o que fixo Rebeca referencia antes, ou a tradición oral, patrimonio folclórico, que tamén estaba, digamos, presente en algunhas legislacións, pero que tamén teña certa vinculación con toda a teoría do folclore, tamén do tipiquismo, do pintoresquismo e así, que seguían, bueno, pois cunha determinada idea do patrimonio vencellado, bueno, quizáis pois co pasado, cun rural idealizado, onde reside a alma do pobo, Herder e toda esta xente, non? Esta concepción inda sigue tamén moitas veces permeando nas propias legislacións, non? Ben, coa Convención para a Salvagarda do Patrimonio Inmaterial da UNESCO do 2003 culminouse un proceso de reivindicación, de recoñecemento desas manifestacións de cultura popular, tradicional, indíxena, da cultura subalternizada e tamén de prácticas culturais contemporáneas que siguen viva e que non se realizan só en Europa. Entón, o concepto tamén de patrimonio inmaterial está máis próximo ao concepto antropolóxico de cultura, esas prácticas, costumes, sistemas de crenzas, que ademais reivindica o valor da diversidade cultural e unha concepción democratizadora da cultura, do patrimonio e da identidade. Entón, bueno, vou facer, é que iso, vou ser bastante repetitiva co que xa dixeron as compañeiras, porque, digamos, partindo da definición clásica, digamos, que xa está contida na Convención da UNESCO, vou tirar de algúns elementos para ir, bueno, pois facendo algunhas críticas, algunhas observacións delas, porque trouxo transformacións importantes. Eu recoñezo que, claro, que supuxo un xiro na forma de contemplar, de analizar o que era o patrimonio. Trouxe transformacións importantes das cales siguen habendo algunha resistencia na súa transformación, como, por exemplo, o protagonismo das comunidades. Esta convención foi ratificada polo Estado español no ano 2006 e desenvolveuse na lei a nivel estatal en 2015, que digo eu que non foi sen tempo, non? E logo en Galicia, digamos, implementouse no ano 2016. Con todo, esta categoría patrimonial vemos que aínda está moi pouco desenvolvida, que hai algunhas eivas, das que logo tamén comentarei algunhas, que, por exemplo, se miramos a proporción de elementos declarados pola UNESCO en relación digamos, con Galicia, non?
Na UNESCO hai 1.244 elementos patrimonio cultural e natural e 788 do patrimonio inmaterial. É dicir, que hai unha explosión tamén nos últimos anos e que hai máis dun 50% do patrimonio inmaterial en relación cos outros. Entón, sí, verdadeiramente a UNESCO está últimamente habendo unha explosión. Con todo, nun Excel consultado sobre os bens declarados, digamos, patrimonio en Galicia, hai 774 BIC, patrimonio cultural e natural, e apenas 13 son de patrimonio inmaterial, especialmente incorporado, como dicían as compañeiras, a partir de 2023, e algo parece que se está movendo nos últimos tempos. Con todo, teño que destacar que siga habendo certa visión do patrimonio material, porque precisamente os bens que se inclúen tamén nesta listaxe de BIC teñen que ver con técnicas constructivas, con olería, con pedra en seco, tal, e que é de alguén que lle gusta moito o entroido, tamén teño que dicir. Debe haber alguén que lle gusta entroidar bastante, porque a presenza do entroido é manifesta. Entón, bueno, en fin, disculpade pola broma. Vou centrarme entón nalgúns aspectos desa definición, vale, para ir desenvolvendo. Primeiro, fago alusión a esas usas, representacións, expresión, coñecementos, técnicas que ten que ver moito, como dicía, coa definición de cultura que facemos en antropoloxía, non? Como algo que se fai, non algo que se ten, non algo apenas que teñen as persoas que coitan Beethoven ou que pasaron pola universidade. A cultura é o que se fai cada día, non? Xunto coas normas, valores e os materiais que nos acompañan, non? Ademais, é algo procesual que vai camiando co tempo, e a diferencia entre cultura e patrimonio é que o patrimonio, non, é algo que se recoñece como algo importante e que hai vontade de salvagardalo, non? Esa é a principal diferencia. En esta definición, por eso o señor japonés que mencionei antes, penso que tivo moito que ver a definición, a concepción xaponesa de cultura e patrimonio. Por exemplo, sempre fago referencia a este exemplo do templo sintoísta de Madeira, aquí en imaxe ao santuario Ise, que é o máis sagrado de todo. Estes templos deben desmontarse e reconstruirse cada 20 anos. E o que se considera patrimonio non é o templo en sí, senón o coñecemento transmitido de xeración en xeración sobre como construílo, xunto o coñecemento para seleccionar a madeira máis adecuada, o bosque que a fornece e os coñecementos artesáns que o fan posible, etc. Non? O punto chave aquí é que hai xente que valora tanto ese saber, ese coñecemento, que se responsabiliza de mantelo vivo. Se a comunidade non é quen de transmitilo ás seguintes xeracións, enténdese como un fracaso. Ademais, os xaponeses para isto son moi sentidos. Non son as institucións as que teñen que manter o patrimonio, senón a propia comunidade se cadra tamén as institucións coa súa inscripción, pois dan ese valor institucional, ese recoñecemento institucional. Non quero dicir que non sexa relevante. Pero se a comunidade non se fai cargo, isto cae. Esta é a concepción do patrimonio como algo vivo, que se mantén en constante creación, porque se transmite. Tamén facía Rebeca antes referencia a este que é o concepto central do patrimonio, a transmisión. De feito, tamén podemos dicir que o patrimonio inmaterial está máis vinculado ao patrimonio natural que outros tipos de patrimonio, neste senso de organismo vivo que ten que cambiar e que está en relación cos distintos biomas. Aquí a UNESCO ten unha forma de representación moi chula, por exemplo, sobre a relación entre o patrimonio e os distintos... Agora non me carga. Bueno, entrade por aí, se querede. Na UNESCO ten forma de visualización que, digamos, cada manifestación está relacionada cun contexto natural, cun bioma, non? Esta, mirade, por exemplo, non? Como se relaciona, pois eso, non sei, haberá alguna manifestación, bueno,
tradición de fabricación de jabón en Palestina, bueno, pues relacionarse cun bioma de montaña, isto de agroecosistema. Bueno, en fin, non quería determe moito. Vale, a seguinte cousa na que me quero deter é, efectivamente, como decían as compañeiras, digamos, a relación, a interdependencia entre a inmaterialidade e a materialidade, non? Como, bueno, eses elementos materiais, bueno, que forman parte dun conxunto de prácticas e cousas que son necesarias. O baile coa música, os instrumentos e a artesanía que o posibilita, xunto coa praza do pobo, a romaría que dá lugar ou que digamos, que facilita que teña lugar esta romería, non? Estes elementos por si mesmos quizás non serían patrimonio inmaterial, pero forman parte do contexto sen o cal o baile, por exemplo, nesta imaxe non funciona. Hai unha interdependencia entre o tangible e o intangible. E, por tanto, tamén é moi difícil, quero dicir, establecer unha única categoría onde encaixar o baile. Por exemplo, o baile non é só espectáculo, como facían referencia antes, non é apenas só un espectáculo, senón tamén é música, é canto, é transmisión oral en galego, é lingua tamén. É un acto efectivo, é improvisación, é conmovisión, é relación coa natureza, é artesanía tamén. Poucas cousas poden identificarse só cunha categoría. Aquí, por exemplo, tamén vou abrir, se podo, estas visualizacións. Por exemplo, a rapa das bestas, ou curro, que estaban mencionando antes, non son ese acto efectivo digamos, da loita, que parece ser o elemento central que se ven declarar, senón que tamén podemos dicir que son actividades productivas e procesos relacionados coa conservación da natureza e tamén coñecemento e técnicas relacionadas coa natureza, non? É unha actividade productiva que decía Teresa tamén relacionada coa gandeiría, coa conservación dun ecosistema. Por exemplo, aquí tede como a danza ritual del tambor real está declarada patrimonio pola UNESCO en todas as categorías, porque é moi difícil, digamos, restrinxila a unha única categoría. Entón, vemos tamén como intersectan ou coinciden varias categorías, non? Ben, teño aquí pois unha do curro, non? En concreto a de Amil deste ano, coa participación, tamén coa incorporación recente de xente nova e de moitas mulleres. Logo falaré disto. E a última cousa que as comunidades, os grupos, en algún caso os individuos, pois eso, recoñezan como parte do seu patrimonio, non? Este é o máis relevante, se cadra desta definición, non? Esa forte carga democratizadora, ese protagonismo das comunidades, é o feito de que o que é ou non patrimonio, ou, digamos, esa consideración reside, digamos, no feito de que son as persoas que conviven diariamente con el a que están legitimadas para definilo e recoñecelo. Isto supón un xiro absoluto respecto ás concepcións previas, a ese discurso patrimonial autorizado, na que eran persoas expertas, técnicas, en determinada disciplina, as que decidían o que era importante segundo criterios estéticos, de antigüidade, de excepcionalidade ou de beleza. Agora, quen debería iniciar o proceso de patrimonialización e levar este expediente debería ser esta comunidade, non? Digamos, debería haber unha petición expresa segundo aparece na Lei de Patrimonio Cultural de Galicia no punto 70.4. Non son os especialistas en ninguna disciplina quen ten que impulsar este proceso, non? Logo falaremos de quen son estas comunidades, de cal é o papel dos concellos, que vemos moitas veces que están asinando esa petición, non? Son as persoas que coidan estas bestas durante todo o ano, é o proceso anual de coidado das bestas, que rapan, que le llevan comida durante o inverno para que non morran, a que impulsan estas declaracións, non? E por que iso así? Porque ao falarmos de cultura viva e cotián,
en constante proceso, non pode desvincularse das persoas que o coidan. O patrimonio ten que ser recreado, transmitido en función dos cambios sociais e ambientais e a diferenza de outras concepcións do patrimonio tampouco se busca necesariamente a autenticidade, nin a veracidade, nin as orixes, porque tan auténtico é este curro deste ano como hai 200 anos ou 50 anos, non? Porque todas as prácticas culturales, se entendemos, foron recreadas, reinventada e transformada ao longo do tempo. Entón, eso, en calquera proceso de declaración, as comunidades deben asinar un compromiso de mantelas vivas. Por iso se fala, ou deberíamos falar máis, de plans de salvagarda, non de conservación. As institucións locais autonómicas poden destinar recursos para documentar, investigar, preservar, promocionar, etc., segundo o artículo 67 da lei. Poden contratar persoas con experiencia na antropoloxía, como non? É un contingente de xente preparada nesta investigación, experta. Pero, bueno, se a xente que a mantén das prácticas no seu contexto non as quere manter, non as transmite ás fillas, aos fillos, non fan que estean en contacto co poldro, non teñen o seu pequeno marco para o poldro, que isto me encanta, o patrimonio inmaterial non pode salvagardarse. Se ninguén fixera trase de entroido, ni organizara folións, se fose o Concello, de feito, quen tivera que organizar isto, xa perdería, digamos, esa esencia ou esa, digamos, non sería patrimonio, non? Por iso hai un delicado equilibrio entre apoiar accións de salvagarda e cooptalas ou forzalas. Logo falaremos diso. O patrimonio inmaterial, de feito, é moi interesante porque é unha ferramenta de reivindicación de distintos sectores históricamente marginalizados desta definición clásica do patrimonio. As mulleres, o colectivo LGTB, os povos indígenas, o popular, o periférico, porque, claro, a cultura e o patrimonio foron espazos políticos que longamente foron empregados, arrebatados por sectores elitistas e, por certo, conservadurismo, teño que dicilo tamén, como forma de reprodución do seu poder, e agora o patrimonio inmaterial ofrece un espazo de resignificación, de negociación e tamén de reivindicación que non podemos perdelo de vista. Por último, tamén, digamos, algunhas das palabras que aparecen nesa definición é identidade, continuidade, diversidade, dereitos humanos, non é cousa menor. Pero esta parte non aparece na lei galega, esta parte de dereitos humanos non aparece na lei galega. Claro, só dicir que, digamos, o termo identidade non necesariamente está vencellado ao pasado, nin podemos definilo dun xeito esencialista, senón que é o resultado dunha experiencia histórica colectiva, compartida, diversa, non homoxénea. Digamos, non pode ser a palabra identidade ou esta etiqueta unha forza para, digamos, xenófoba, de rexeitamento de persoa, digamos, que non entran na categoría de identidade, senón que supoña un compromiso coa diversidade cultural. Esta lei xorde precisamente para combater política etnocéntrica e a discriminación. Non imos usala agora precisamente para dicir quen pode ou non pode formar parte dunha manifestación cultural e da nosa identidade. Eu uso sempre este exemplo desta que se chamou Foliada do Encontro en Monterroso con persoas refuxiadas que estaban vivindo ese pobo e como forma tamén de combatir pois discursos de odio, estigmatización, o baile tradicional galego supón un espazo, pois efectivamente, de respeto dos dereitos humanos, de diversidade e de definición dunha identidade onde caiban todo o mundo, onde caibamos todas. É moi bonito. Entón, e agora, a Convención da UNESCO dedica o artigo 11b á participación das comunidades na identificación do patrimonio inmaterial, nesa necesidade de que asinen a solicitude. O artigo 15 tamén insta aos Estados parte a que traballen para unha participación o máis ampla posible
pero non definen ni que comunidade nin que participación, vale? Isto queda así dito, vale? Imos problematizarlo un pouco, vale? Perdoade así como o barullo quizás, pero, bueno, quería problematizar un pouco, non? E facer un pouco un guiño a este tipo de memes que dicen yes, but, o sea, sí, pero, bueno, imos ver, non? A esa introducción da necesidade, do deber de que as comunidades participen, non? Participen en todo o proceso, en algún lugar que escribimos chamámoslle paradigma participo do patrimonio. Non é novo, forma parte, digamos, a partir dos anos 70 de distintas estrategias de gobernanza participativa en urbanismo, digamos, participación social, en fin, non é nada novo, non? Pero supón un xiro en canto ao que chamaría Foucault o saber poder, non? Que, digamos, na búsqueda de beneficio para unha maioría social, un xiro tamén na disciplina científica de quen está ao servizo de quen, supón un xiro tamén metodolóxico, non? Non é só dar voz, educar ou verter coñecemento sobre a sociedade, senón poñerse a traballar para a comunidade en relación coas súas necesidades, etcétera. E isto non é cousa menor, que como diría unha persoa, é cousa maior. Pero cando falamos de comunidade, claro, de quen estamos a falar exactamente? Tamén poñían as compañeiras antes distintos exemplos de comunidades que están máis ou menos identificadas ou máis ou menos espalladas, non? Cal é a comunidade do Entroido? Como identificala? Quen son as persoas depositarias? Quen se compromete a manter vivo o Entroido, unha cousa tan enorme como o Entroido de Galicia? Son as persoas expertas? Son as cantareiras? Ou, por exemplo, son as musicólogas, académicas, as veciñas de Monterroso, a persoa refuxiada? Son as responsables, digamos, as que teñen que asinar ese documento, por exemplo? Son as turistas? Na chamada festa do Corpus Christi, que finalmente chamouse así, quen é a comunidade? Son as asociacións de alfombrista, a veciñanza que asiste á procesión, os turistas que van fotografiala, o Concello que é o que está asinando a solicitude, a Igrexa Católica que tamén se declaramos unha festa relixiosa, o mellor ten que dicir algo, non? Non sei. Na convención, a comunidade, baixo o meu punto de vista, aparece dende unha perspectiva un pouco esencialista, non? Como se fose algo pechado, claro de identificar, definido, sin xerarquía, e non. Todas as comunidades teñen a súa xerarquía, os seus conflitos, cada quen vai entender unha cousa distinta por que o Entroido, cal é o mellor Entroido, bueno, madre mía. Unha tendencia moi común, vou lanzando ideas, logo podemos recollelas e falar sobre ela. Unha tendencia moi común tamén é a de identificar comunidades con asociacións. É tamén o máis fácil, non? Xa botar man dunha asociación previamente constituída que facilita o labor de identificar que persoas teñen algún tipo de relación co ben e se comprometen na súa salvagarda. Poden, de feito, como ocorre moitas veces, constituírse a posteriori. A posteriori, por exemplo, moita xente empezou a artellarse ao redor do baile galego, a reivindicar a perspectiva de xénero, precisamente despois de ver que no primeiro expediente incoado estaban ausentes. Digamos, constituírse unha comunidade despois, ou de facto non para iso, non? Que tamén forma parte do proceso de empoderamento vencellado á decisión, non? Por exemplo, en canto aos patios de Córdoba, eu son de Córdoba, non sei se o notache, moita xente se constituíu en comunidade de referencia despois de verse desbordada pola invasión de turistas nos seus patios da súa casa, vale? Despois de ser declaradas Patrimonio da Humanidade. Moitas veces ese pretendido efecto democratizador non sempre se acada, non? Digamos, aparecen persoas legitimadas ou que se erixen en representantes
pero non, ao mellor non recolle toda a diversidade, toda a totalidade, tal, temos que tamén asumir que iso adoita pasar, vale? Quería tamén lanzar, así neste lanzamento de idea, sobre se a industria turística, que é un dos axentes patrimonializadores na actualidade máis importante, que cada vez vai demandando que se declaren máis cousas patrimonio inmaterial e que forma parte dese valor engadido de moitos destinos turísticos, claro, son parte da comunidade, desta comunidade de referencia que se compromete tamén a súa salvagarda no tempo. Vemos aquí que a presencia ou a incidencia da industria cultural ou de algúns elementos vencellados coa economía, coa empresa, procuran ou limitan a definición de bens en torno a súa dimensión de espectáculo, vale? Reducindo, digamos, todas as significacións, non? Entón, claro, estamos vendo, ou polo menos esa é a miña sensación, de que vale, moi ben, de que o patrimonio inmaterial se cadra é a nova panacea, non? O novo valor engadido que se está empregando para, pois, para os destinos turísticos, e que tamén en moitos expedientes está aparecendo o feito de que xera economía ou valor empresarial como un elemento a destacar, non? Claro, formaría parte da comunidade alguén que ten interese turístico económico importante nun ben? Tamén vexo nalgúns destes expedientes como son os concellos os que están impulsando, incluso asinando esa documentación para iniciar expediente. As institucións, bueno, poden realizar non sei, pregunto, se poden realizar un papel de liderado e protagonismo, no meu punto de vista é un pouco cuestionable. Vemos, bueno, como isto, en caso tamén de que se consiga declarar un ben, enténdese como unha consecución vencellada ao alcalde, alcaldesa en cuestión, e tamén a determinados partidos políticos ou non, que inician este proceso, non? Vexo como unha potencial usurpación dun lugar que correspondería, bueno, pois a outro tipo de comunidades, non? E que, baixo o meu punto de vista, o seu papel debería ser o de apoio e facilitación para que esa actividade, para que ese ben siga sendo viable, non? Vou saltarme isto, pero quería decir, digamos, que estea dicindo todas estas cautelas, todas estas preguntas, todas estas cuestións, que non se íbamos ben atacando onde tal, que sexa complicado, non? Ou que sexa un patrimonio difícil, sí, non sei como chamache, sí, complexo, efectivamente, que sexa complexo non quere dicir que non haxa un conxunto de persoas que se preocupen por estas cousas, que non as coide, que non asuman os riscos e as responsabilidades do seu cuidado no futuro, non? Que sexa complexo non quere dicir que nos saltemos estes pasos, digamos, este artigo 70.4 da Lei de Patrimonio Cultural de Galicia, non? Esa petición expresa previa das comunidades e organizacións, non? Esa invisibilidade da que falaba Teresa das comunidades que está habendo a partir do 2023, non? De acordo, sí, pero non nos saltemos tampouco, digamos, as distintas medidas e os artigos que están incluídos na lei, non? Por outra banda, perdón que me estenda un pelín, cando falamos de participación, de que estamos a falar, non? Hai, digamos, teño escrita algunhas cousas sobre, bueno, distintos tipos de participación, non? Dende a non participación, a manipulación da mesma, non? Nos chanzos inferiores establecemos unha escalera, non? Desta escaleira de Einstein, perdón, niveles intermedios que se refiren a cumplir con certos formalismos que tamén chamamos a atención nalgún texto por aí sobre como se está usando a participación de xeito cosmético, non? Por parte de algunhas institucións de, bueno, sí, fago 4 encontros, infórmolle de que va o proceso, pero verdadeiramente non forma parte do proceso de decisión, unha utilización cosmética, etcétera, onde apenas
comunicamos resultados ou facemos unha consulta ou lles pedimos información para encher o expediente. Pero nada máis, estas son as partes intermedias, o tokenismo. E logo os chanzos máis altos que teñen que ver co poder ciudadano, coa colaboración ou coa delegación digamos, de poder por parte cara á cidadanía. Isto quero dicir que tampouco hai que inventar a roda, que moitas veces tamén facía de referencia a que xa no territorio propio hai asociacións, hai xente, hai persoas que están automovilizadas, que están investigando, que están facendo unha labor increíble da que non somos apenas conscientes porque tampouco está sistematizada esta información, non? Bueno, en fin, quería dicir algunhas críticas sobre a cuidado, bueno, con distinguir, bueno, formas boas e malas de participar, porque pode ser que en cada fase do proceso sexa máis indicada unha que outra, non? Tampouco hai que ser aquí dramáticas con este aspecto, non? Digamos, Rebeca fixo referencia ao patrimonio inmaterial, a necesidade de incorporar alguna forma de participación en todos digamos, esa cadena de valor do patrimonio. Pero, bueno, tamén quería chamar a atención sobre que moitas veces baixo ese discurso de autonomía, de empoderamento comunitario, coidado, que derivan na delegación absoluta das funcións públicas. Quero dicir que moitas veces, pois eso, unha comunidade empoderada que toma decisións, que leva adiante o seu plan de salvagarda, permite a esa delegación decir deixo sen plan de salvagarda, sen órgano de xestión, sen dedicar, digamos, en pensar nun programa educativo, sin pensar como imos facer, sen destinar cartos, medidas xurídicas, educativas, técnicas, financeiras ou de ningún tipo, non? Quero dicir, digamos, a participación é complexa, é difícil, hai distintos niveis, tal, que non nos lleve a pensar que non temos que dedicar esforzos, cartos, tempo, medidas, implementar medidas de salvagarda nin eses órganos de xestión aos que as compañeiras facían referencia. Nada máis, por non estenderme máis, aquí hai algunha publicación por aí, disculpade polo embrollo. Moitas grazas, Lupe, e polo teu esforzo de contención do tempo. Chamamos á mesa a Vicente Feijóo Ares. A idea era dar pé as preguntas ao final das intervencións, pero se aproveitamos, se queredes facer algunha cuestión mentres instalamos, senón, final da intervención de Vicente, pois abrimos un turno para a participación. Non fai falta, simplemente imaxe Que vou facendo voute presentando mentras así gañando tempo. sí. Vicente Feijóo Ares non é a primeira vez que está aquí falando. El é licenciado en Filoloxía Galego-Portuguesa pola USC, bueno, fixo o seu doutoramento tamén na USC, entendo, e está facendo a tese doctoral sobre os nomes dos peregrinos en Galicia, cultos, ritos e lendas, un tema moi, moi interesante. Leva moitos anos, 25, di aquí o seu currículum traballando e investigando a toponimia galega, foi coordinador dos traballos de campo do proxecto Toponimia de Galicia da Xunta e actualmente o coordinador da Unidade Técnica de Toponimia da Real Academia Galega dentro do Seminario de Onomástica. Desde este posto de traballo, coordina o proxecto colaborativo Galicia Nomeada, o proxecto de revisión e actualización do nomenclator de Galicia e imparte charlas e campañas de divulgación toponímicate, además de elaborar contidos para o portal web Toponimia de Galicia. Bueno,
desempeña un montón de tarefas, membro da ponencia da Comisión de Toponimia da Xunta, grupos de traballo da Comisión Especializada de Nombres Xeográficos do Instituto Xeográfico Nacional, da Estrategia de Especialización Inteligente de Galicia, participa na elaboración do novo Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega, Plan Galego de Cartografía e Información Xeográfica, asesor científico de microdocumentais como Os Nomes da Nosa Terra, colaborador de Diario Cultural da Radio Galega, etc. A actividade e a razón pola que o convidamos a participar nesta xornada, cando el xa estivera participando noutra xornada na que nos explicou o funcionamento desde a perspectiva máis toponímica da toponimia como tamén unha manifestación das que a lei recolle como parte do patrimonio cultural inmaterial, pois desde esa perspectiva xa nos tuvimos a oportunidade de que nos explicase o traballo que están facendo dende Galicia Nomeada, pero o interese específico que tiñamos esta xornada é o feito de que Galicia Nomeada é unha plataforma colaborativa, precisamente, e a posibilidade de que este tipo de instrumentos poida ser replicado ou utilizado para o rexistro e documentación de outras manifestacións de patrimonio cultural e, sobre todo, para dar cabida ou dar un recurso para que todo este traballo que a xente está facendo no territorio poida ser recollido e posto a disposición da sociedade. E un pouco esta encomenda que fixemos. Sabemos que nos podería falar aquí varias horas sobre Toponimia de Galicia, sobre o seu proxecto, pero lle restringimos o campo da súa intervención. Moitas gracias, Vicente. Bueno, moi ben, moi bo día a todas e a todos. En primeiro lugar, dar as grazas a Teresa e a Ana por convidarme. Para min é un placer estar aquí. Iso sí, non prometo axustarme ao tempo porque non me ensinaron a resumir a min na escola. Nada, ben, como teño pouco tempo, pois imos comezar xa. Ben, eu vou vos falar un pouquiño de todo isto, facer unha breve introdución sobre o valor da toponimia galega como patrimonio cultural inmaterial, un patrimonio que, igual que outros moitos patrimonios inmateriais, está esmorecendo de forma acelerada, desgraciadamente, e que urxe salvagardalo. Explicareivos un pouquiño como funciona a plataforma Galicia Nomeada e toda a tradición oral que estamos recollendo alrededor dos topónimos, non con ela, non? Despois, intentarei facervos ver cales son os pasos que estamos dando de cara á intelixencia artificial, que toda a información que pode atopar alrededor dun topónimo, non só en Galicia Nomeada, sino en todas as plataformas que temos alrededor da toponimia, non? Desde publicacións, documentación histórica, que estamos traballando nesa liña de que se poida buscar un topónimo que apareza moita información de distintas fontes, non? Ben, e por último, se me dá tempo, se me deixades 5 minutos, pois gustaríame tamén comentarvos un pouquiño as utilidades, o potencial didáctico e normalizador que ten para a nosa lingua toda esta información cultural que hai alrededor da toponimia, tanto no mundo do ensino, que eu creo fundamental que se traballe o patrimonio cultural inmaterial, nomeadamente a toponimia, nos centros de ensino, pero tamén como ferramenta normalizadora da nosa lingua na sociedade en xeral. Ides ver que, bueno, que últimamente está moi de moda utilizar topónimos ou microtopónimos para nomear determinados produtos galegos ou determinados establecementos ou determinadas empresas, non? Ben, iso é un pouquiño como estruturei a miña presentación. Ben, aí tedes. A toponimia galega fainos únicos no mundo. Quizáis é un pouco pretencioso, un pouco de orgullo patrio, non? Falar de no mundo, porque se cadra non sabemos cantos microtopónimos teñen no Amazonas ou en determinadas zonas de África. O que si vos podo dicir é que en Europa somos un caso único, non? Somos un caso único, a nosa toponimia ten unha riqueza excepcional por 3 características fundamentais, non? Unha é a densidade de nomes que temos na nosa terra, non?
Houve un momento que no catastro do Marqués de Ensenada, 1752, cada 2 3 leiriñas tiñan un nome distinto, non? Xa se perdeu moitísima desa toponimia, non? Bueno, aí podedes ver nesa imaxe, bueno, eu son do Concello do Ríos, cada un tira para a súa terra, cada un barre para a súa terra. Esa foi a primeira aldea que se recolleu no meu concello, alá polo ano 2000, cando empezamos o proxecto de toponimia de Galicia. Non é a que máis densidade ten de Galicia, lóxicamente, pero, bueno, está a componente sentimental que é moi importante nisto, non? Esa aldea, miña avoa era desa aldea, no ano 2000 puiden recoller con ela todos eses nomes que, se vos fixades, no catastro só veñen 3 ou 4, e fixadevos cantos me deu ela, non? O máis importante de todo iso é que eses nomes transmitíronse durante 20 séculos simplemente a través da oralidade, nunca estiveron escritos en ningures, non? A día de hoxe sería imposible recuperar xa todos eses nomes. E o máis valioso de todos eses nomes é que transmítenos a historia de humanización do territorio, a historia de singularización da paisaxe, historias de vida, historias de morte, historias suadas, historias vividas, pero nunca escritas. Esa é unha das características máis importantes da nosa toponimia, non? Esa transmisión xeracional da que se falou aquí as miñas compañeras anteriormente, non? Ben, os galegos damos unha patada a unha pedra ali xa un topónimo. Xa demos o barrio de Coia, en Vigo, onde hoxe en día hai un montón de edificios, un montón de rúas, e xa demos cantos topónimos. Este é un traballo que se de verdadeira arqueoloxía que fixo un rapaz que se chama Iván Sestai, que é filólogo, e con un informante de 94 anos foi quen de recuperar máis de 300 microtopónimos debaixo de toda esa urbe, non? Fixadevos na fotografía de 1956, na do voo americano, que é a fotografía máis antiga que temos, como había algunhas naves industriais, pero a maior parte eran leiras. Se había leiras, había nomes, non? Entón, bueno, pois el rescatounos do esquecemento e meteunos todos en Galicia nomeado, non? Bueno. Despois temos o mar. Os que somos de interior alucinamos de alguna maneira cando vemos cos vellos mariñeiros quilómetros e quilómetros adentro do mar, onde os demais vemos unha masa compacta de auga, eles ven centos e centos de topónimos. Todas as pedras teñen nome e, ademais, é unha información cultural moi interesante, e sobre todo etnográfica, porque, aparte de que tampouco está escrita en ningures, fálanos da historia dos naufraxios de Galicia, porque vedes aí está a pedra do Catalán, é porque naufragou un barco aí que se chamaba o Catalán. Despois personifican a natureza, non? A pedra morta, por exemplo, é unha pedra que se move, pedra morta, pedra viva, non? Sabemos o tipo de mariscos, o tipo de peixes que hai polos nomes, non? A xeada dos lumbrigantes. Non se importaría ir aí a bañarnos, non? Ben, é dicir, e quilómetros adentro do mar segue habendo nomes e nomes e nomes, que ademais ás veces só sabe un único mariñeiro, porque digamos que a toponimia do interior coñece a todos os que viviron sempre nunha aldea, pero no mar non, no mar cada mariñeiro ten os seus propios nomes, non? Bueno, nada, falaríamos, se tivéramos tempo, de outras cousas que se chaman marcas de navegación moi interesantes, que teñen nomes tamén moi interesantes, como vedes aquí o primeiro collón, o segundo collón e tal, cousas así, pero non é o foro, non é o tempo, non temos o tempo. Ben, a segunda característica que fai única a nosa toponimia é a variedade dos nosos nomes, non? Temos nomes, bueno, na miña tese doutoral sobre os nomes dos penedos teño ata 25 temáticas distintas, e na toponimia xeral, pois tamén hai moitísima temática, non? As árbores, as plantas, os tipos de terra, os tipos de cultivo, todo xerou un nome en Galicia, non? Temos nomes e variedade para barrer, non? Fixadevos nese mapa de Europa, antes Guadalupe puña tamén un mapa de Europa cos sitios do patrimonio, non? Fixadevos nese mapa de Europa onde se sitúan os nomes de aldeas ou de cidades ou de vilas que levan un nome de santo. E que lle pasa a Galicia? Unha mancha vermella, non? Bueno, iso que significa? Que somos máis religiosos que no resto de Europa? Non. Pasa que nós temos 38.000 entidades de poboación en Galicia, e moitas delas pois chámanse Santa Baia, San Pedro, San Roque e tal, levan nomes de santos porque ali había unha capela e depois creceu a entidade de poboación ao redor da capela, non? Ben, pois esa realidade que vedes nese mapa é extrapolable a todas as categorías
semánticas que temos da nosa toponimia. Somos que máis nomes temos referidos, como decía antes, aos animais, ás plantas, aos tipos de árbores, a todo, incluso ao amor. Temos un cento de penas dos namorados aquí en Galicia, que hai ritos que se estenden pois, ata Portugal ou á zona da Bretaña francesa ou por toda Europa, non? Ben, e a última característica, para non enrollarme moito, é a antigüidade dos nosos topónimos. Temos nomes prerromanos, pensade nos nomes de todos os ríos galegos. O Tambre, o Ulla, o Miño, son todos nomes prerromanos que levan séculos e séculos entre nós, non? E que son o único vestixio que temos aquí das linguas celtas faladas antes da chegada dos romanos. Ben, un dos máis antigos que temos, lóxicamente, é o da nosa comunidade autónoma, que é o territorio da tribu dos Calia e Coi. Ben, tendo esta riqueza que temos, o lóxico é que teñamos unha lei de patrimonio cultural que protexa a toponimia. O que se cadra é máis vergoñento é que ata o ano 2016 a toponimia non entrou na lei de patrimonio cultural. Agora está aí, na terceira posición, xunto coa lingua e coas tradicións e expresións orais. Ben, isto significou un punto de inflexión á hora de protexer a nosa toponimia, non? Porque, de alguna maneira, no artigo 68, identificación, documentación e investigación do patrimonio cultural, do que xa falou Teresa e Rebeca, dice que a Xunta de Galicia velará, xunto con outras institucións da comunidade autónoma, pola preservación da toponimia tradicional, que se considera un valor identitario da comunidade autónoma, así como un instrumento para a concreción da denominación xeográfica dos povos e dos seus bens. De alguna maneira, obrigou a Xunta de Galicia a poñer os medios para que fagamos algo para conservar a toponimia. Agora vos explicarei como foi o proceso de creación de Galicia nomeada e como foi a paralización do anterior proxecto que tiñamos e todo iso. Ben, e despois, no artigo 122, onde se fala de difusión, formación e educación, tamén se fala de que a Xunta de Galicia promoverá o coñecemento do patrimonio cultural e que se levará ás universidades e aos centros de ensino e tal. Eu insisto que levo 25 anos traballando nisto e que me sinto un pouco o pai de Galicia nomeada, non vexo que as medidas se implementen dese xeito, non? É dicir, creo que ainda queda moito por traballar, despois falaremos a comunidade que está mantendo a toponimia viva é a comunidade que a usou, somos os galegos e as galegas que usamos os topónimos e que os estamos intentando salvagardar, non? Por parte das administracións, que tamén estou de acordo coas miñas compañeiras que interviron anteriormente, é a comunidade que ten que salvagardar o patrimonio, non ten que ser a administración, pero a administración ten que poñer os medios e ten que poñer as medidas, non? E por que a toponimia galega forma parte do noso patrimonio cultural inmaterial? Bueno, pois, lóxicamente, a toponimia é lingua, non? É a pegada lingüística do pasado, sí? Grazas ao estudo da toponimia sabemos as palabras que se usaron no noso territorio e tal. Como lle chamades vos ese animal? Raposo, non? Vale. Sabedes que hai unha parte de Galicia, no norte de Lugo, que ainda lle chaman golpe, vale? Entón, a gulpilleira é o mesmo topónimo que a golpelleira ou que a raposeira, vale? Se eu pregunto na miña terra, no sur de Ourense, se eu pregunto que é un golpe, dame un lafazón seguro, non? Que é o que interpretan. E se pregunto no norte de Lugo, saben que é un raposo. Vale, pois o topónimo a gulpilleira rexístrase no sur de Ourense, en Pontevedra, en A Coruña, en calquera sitio de Galicia. Isto que quere dicir? Que en algún momento da nosa historia, golpe foi palabra do léxico común en toda Galicia. Pensade que os topónimos foron, en algún momento, palabras do léxico común en toda Galicia. O que pasa é que despois foron caindo en desuso e que acabáronse fosilizando na toponimia, non? Pero a día, os que nos dedicamos á investigación da toponimia, descubrimos vocabulario continuamente. Vocabulario que nunca estivo nos dicionarios, non? Bueno, por poñervos un exemplo xa. A toponimia é historia, é o espello no que podemos ver os modos de vida dos nosos antepasados, as crenzas, o que era importante para eles, non? Eu que movo moito aos institutos a falarlles aos rapaces de toponimia, de patrimonio cultural e material, pois poñolles este exemplo, onde vos xogades hoxe en día, os rapaces xogan nas súas casas, a PlayStation, a que sexa, iso nunca vai xerar un topónimo, pero onde xogaban os seus avós, os seus antepasados, xeraban topónimos referidos aos xogos. Hai como 10 aldeas en Galicia que se chaman o xogo dos bolos, o xogo da bola, o xogo dos birlos, que significa o mesmo, non? Porque ali se xugaba, non? Eu na miña tese doutoral dos nomes das pedras teño moitas que se chaman a pedra do rañacú ou do rascacú, porque por ali esvaraban bueno, quer dizer, son ao final moi descriptivos os nomes, non? Ben. E por último, a toponimia é cultura en xeral, non? Quer dizer, achéganos unha información valiosísima sobre moitísimas disciplinas das ciencias humanas, non? Por exemplo, os biólogos poden saber
pois que especies de árbores ou de plantas houve no noso territorio polos nomes que hai, non? Se un sitio se chama o Souto, ainda que hoxe non haxa castiñeiros, pois evidentemente en algún momento os houbo, non? Se un sitio se chama Oseira, todos coñecedes o famoso mosteiro de Oseira, é porque había osos, ainda que a xente pensa que os osos están só no Courel ou por aí, non? Osos ou en toda Galicia, iso demostra a toponimia, non? E desde a Dirección Xeral de Patrimonio, por exemplo, están utilizando Galicia nomeada e a toponimia para descubrir onde pode haber restos arqueolóxicos, porque hai moitos topónimos que nos dan indicios da existencia deses restos arqueolóxicos. Un deles son, por exemplo, a Mamoela, a Medoña, a Medorra, a Arca, a Anta, a Modia. Todos eses topónimos pues, significan iso, dolme. Tense escarbado en algún sitio así e teñen aparecido restos arqueolóxicos. Xa non vos digo se o sitio se chama o Castro ou Castelo, non? Que ainda hai moitos castros sin descubrir por aí. Para que vos dades unha idea. Temos un patrimonio cultural impresionante, lévanse escritos ríos de tinta sobre a toponimia como patrimonio cultural. Vou vos citar, dentro e fora das nosas fronteiras, algunhas frases que a min me pareceron moi significativas sobre a toponimia como patrimonio cultural. Unha delas é a de Henri Dorion, presidente do grupo de expertos de nomes xeográficos das Nacións Unidas, que di que os topónimos son propiedade de todos e de ninguén ao mesmo tempo. Fixadevos que gran frase, non? Outra é a de Vicente Rosselló, xeógrafo mallorquino, que dice que a toponimia é unha ciencia patriótica porque estuda o principal patrimonio dunha terra que son os seus nomes de lugar, non? Pensade que unha terra sen nomes é unha terra sen historia. E como non, tamén temos un académico que é Martínez Morás, que no seu discurso de ingreso na Real Academia titulado La toponimia en Galicia dicía algo tan fermoso como a toponimia galega é a alma das cousas. Ben, que pasa con este patrimonio? Pois que desgraciadamente, como o patrimonio material en xeral, está esmorecendo. E por que esmorece? Brevemente. Todos e todas que están aquí sodes conscientes de por que esmorece. O abandono das tarefas agrícolas e gandeiras, a formación dos modos de vida tradicionais en Galicia, non? Eu que me criei nunha aldea, fun coas vacas ao monte, eu tiña que saber onde era Cardedo, onde era Salgueira, onde era Arzá, porque meu pai mandábame coas vacas para ali e se non sabía onde eran eses sitios eu non chegaba coas vacas. Os meus fillos xa non van aprender eses nomes, porque xa non van ir coas vacas, e por moito que eu me mate a ensinarlos, non teñen necesidade de usalos, o que non se usa, pérdese. Ben, concentración parcelaria, onde antes había 7 ou 8 nomes, agora hai unha única parcela con un único nome, que ni siquiera é o máis interesante lingüística nin xeográficamente ou históricamente, non? A mellor ás veces é o que queren os técnicos da parcelaria e xa está. E despois, eu tive a inmensa sorte, no ano 2000, cando empecé a traballar na toponimia, de ir a recoller nomes, topónimos, microtopónimos, ás serras do sueste ourensán, alá a miña terra, ao Ríos, a Agudiña, a Mezquita, e tiven tamén a inmensa sorte de que os meus informantes eran pastores de 80 e 90 anos. Eles creían que eran analfabetos porque non foron á escola, pero eu chamolles sabios, porque un só pastor era quen de darme máis de 600 topónimos na serra. 600 topónimos que non estaban en ningún mapa, en ningún catastro, sabedes que na serra non hai catastros. Eu, de feito, empecé a afición, xurdiu unha idea de facer unha tese doutoral sobre os nomes dos penedos, porque estes pastores deronme centos e centos, teño máis de 10.000 nomes de pedras na miña base de datos, non? É un saber que só eles teñen, que só vive na memoria deles, non? Bueno, a día de hoxe, ide ás serras do sueste ourensán a ver cantos pastores autóctonos atopades. Ningún. Que saiban os nomes das pedras, nin das fontes, nin dos estís, nin de nada disso, non? Bueno, despois, as aldeas van quedando deshabitadas. Fala o INE de que temos máis de 3.600 aldeas deshabitadas en Galicia. Eu podo dicirvos que son máis de 7.000 as que temos deshabitadas en Galicia. Porque o INE só contempla 30.000 entidades de poboación en Galicia, e nós no nomenclator, este nomenclator novo que imos publicar agora, temos máis de 38.500 aldeas en Galicia. Porque iso que vedes nesa foto, para os galegos, é unha aldea. Inda que só teña unha casa, inda que só teña 2 casas. É unha aldea con un nome diferente. E no INE non contemplan iso. Bueno, despois, o que de todo isto? O que de todo isto? Que a xente maior, que é o maior activo cultural que temos no noso país, é lei de vida, van falecendo, e con cada persoa maior que falece vanse dúcias e dúcias de topónimos. E aquí, non sei, Guadalupe, se o te recollido nas túas publicacións, pero na toponimia tamén
as maiores sabias da toponimia son as mulleres. Elas traballaron dentro e fora de casa. Prestaron especial atención non só ás cantigas, ás lendas, ás coplas, sino tamén aos topónimos, como os seus avós e as súas avós lle chamaban ás cousas. Nos 25 anos que levo traballando na toponimia, as mellores informantes sempre foron as mulleres, non? Eu sempre lle digo aos rapaces cando vou aos institutos, valorade moito a sabiduría dos vosos avós, pero sobre todo das vosas avoas, porque aparte de topónimos, vamos dar coplas, lendas, que é algo que imos ver agora que se recolle tamén en Galicia Nomeada. No mar, os vellos mariñeiros saían a faenar simplemente co coñecemento que tiñan do medio, porque diso dependía a súa integridade física e a súa supervivencia económica. Hoxe en día os barcos xa levan GPS, radar e todo iso, entón xa non teñen necesidade de saber que aquela pedra se chamaba lapa falsa, pois porque era perigosa, non? Xa o barco sabe máis ou menos por onde ir, xa non teñen esa necesidade. E por último, se o interior de Galicia se vai deshabitando, a xente nova marcha para as cidades, a toponimia nas cidades crecen, as vilas crecen, sobre todo as costeiras, e a toponimia aí desaparece polo efecto contrario. Por qué? Polo que víamos antes en Coia, non? Crecen, sepultan topónimos, e que nomes lle poñen esas rúas? Os nomes tradicionais? Non. Pensade o caso do polígono do Tambra aquí en Santiago, Rúa Gutenberg, Rúa Edison, cando ali había nomes fermosísimos, non? Pensade o caso de Lalín, Rúa A, Rúa B, Rúa C, cando había nomes fermosísimos, non? É sangrante, non? Nese sentido, eu vivo aquí ás aforas en Bertamiráns, e aí se hai unha boa política de respetar os nomes tradicionais nos nomes das rúas, non? Rúa das Pesqueiras, Rúa do Pedregal, porque as leiras ali se chamaban así, non? É unha maneira de conservar a toponimia, non? E iso é o que se debería facer en toda Galicia con respecto aos nomes das rúas, non? Ben, feita esta introducción, chegamos á Galicia Nomeada, que é o que me pediu Teresa Nieto, e xa vai sendo hora, non? Ben, Galicia Nomeada nace como un proxecto, tendo en conta todo o que di a Lei de Patrimonio Cultural, que se mencionou aquí, temos que facer entre todos, entre a comunidade que usamos os nomes, non? Ten que ser un proxecto de país, ser un proxecto no que todos, a participación de todos é necesaria. Todo o que cae na rede de peixe. Desde o que poden achegar os rapaces, preguntándolle aos seus avós, desde o que pode chegar xente máis ou menos adulta, ata os grandes sabios da toponimia que son os nosos avós e avós. Vale. Ben, formulouse como un proxecto que se poidese traballar na versión do ordenador, que aquí imos vir agora así rapidiñamente, e unha versión para teléfonos móviles, de maneira que se eu ando paseando por aí con meu avó ou coa miña avó, bueno, no meu caso con meus pais, pois que me din, esa fonte chamas a fonte da fame, porque cando vivíamos agua, dábanos moita fame con eles. Eu collo o móvil, e como me posiciona o móvil, pois meto a fonte da fame, sacolle unha foto á fonte e subo a ficha do topónimo. Depois xa virá un lingüista a dicir como se escribe esa fonte da fame, pero de momento recollo, non? E iso podémolo facer calquera persoa que teñamos un teléfono móvil. Ben, esta aplicación, depois contaríamos un pouquiño cales son os resultados destes 5 anos de vida, presentámola a finais do ano 2019, despois veo a pandemia, desgraciadamente o ano 2020 foi como se non fixéramos nada con ela, a xente non se podía chegar a xente maior para meter os nomes ni nada, e falaba a Voz de Galicia que era a ferramenta digital para salvagardar 2 millóns de microtopónimos. E diredes vos, como sabedes que temos 2 millóns de microtopónimos na nosa terra? Ben, pois tendo en conta que Galicia ten 30.000 kilómetros cadrados, e nos anos que tivemos activo o proxecto de toponimia de Galicia, do que falarei agora un pouquiño, recollemos unha densidade de 50 topónimos por kilómetro cadrado, pois iso danos 1,5 millón máis ou menos de topónimos. Pero na costa calculamos tamén, polas recolleitas que temos feito na costa, a nosa costa é rochosa, polo tanto ten moitísimos máis nomes que unha costa que sexa areosa, bueno, pues calculamos que podemos chegar a outro 0,5 millón. Pensade nun mapa digital de Galicia con 2 millóns de información lingüística, histórica e cultural. Iso non vai haber unha rexión en toda Europa que poida ter un patrimonio así. Por iso é tan importante que participemos todos e que en cuestión de 10 anos Galicia estea máis ou menos recollida. Despois, insisto, falaremos dos resultados. Ben, como se creou a Galicia Nomeada? Bueno, pois tiñamos o antecedente do proxecto de toponimia de Galicia, que estivo activo entre o 2000 e o 2011. O proxecto de toponimia de Galicia eu tamén fui un dos seus coordinadores, e a parte de traballador de campo, antes de fraile hai que ser cociñeiro, entón, pois, tiñamos esa experiencia. No do 2011, por causas que non vamos a falar aquí, pois paralizouse, cando era un proxecto pioneiro
en toda España, ou fundar charlas a Madrid, ou Barcelona, outras comunidades que copiaron o noso modelo de recolleita. Era un modelo moi exhaustivo, lento, pero exhaustivo, porque íamos ás aldeas, quedábamos coa xente maior, recollíamos os nomes sobre fotografías aéreas, e o pasa que depois implicaba ter que digitalizar iso. Eran moitos pasos. Agora, con esta aplicación, facemos unha mesma persona fai prácticamente todos os pasos, menos o da corrección, non? Ben, os fondos e o proceso de creación. Bueno, pois a raíz desta Lei de Patrimonio Cultural, como vos comentei antes, que foi un punto de inflexión para que a Xunta de Galicia vise a necesidade de salvagardar este patrimonio, pois nese momento, no ano 2015, 2016, saiu este proxecto europeo que se chama GeoArpaz, que era un proxecto de recolección e difusión do patrimonio cultural e natural colectivo da Eurorrexión Galicia Norte de Portugal. Aí encaixaba perfectamente o noso obxectivo, non? O obxectivo de Galicia Nomeada. Galicia Nomeada, pois, como vos dixen antes, para min é como un fillo meu, non? Porque foi algo que eu deseñei cos informáticos, que intentei facerlle ver a todas as consellerías da Xunta a necesidade desta ferramenta e, sobre todo, as utilidades prácticas, que hoxe non nos vai dar tempo a velas, pero ten utilidades para todas as consellerías. Bueno, e os organismos que estaban implicados naquele momento era a Secretaría Xeral de Política Lingüística, que nos contrataba a Real Academia Galega, porque somos onde estamos os expertos en toponimia, a Antega, a Axencia por Modernización Tecnolóxica de Galicia, que foi a que creou a plataforma, e o Instituto de Estudos do Territorio, que é o que ten a cartografía en Galicia, non? Vale? Eran os organismos implicados nese momento. Bueno, podería contarvos moitas historias, pero non. A raíz de crear Galicia Nomeada, que xa vedes aí nese cadro, é o proxecto estrela que temos neste momento, creamos tamén 4 liñas de traballo, non? Unha foi un portal, o portal Toponimia de Galicia, que podedes visitar en calquera momento, donde, bueno, como imos de tempo, Teresa? Pois quedan 15 minutos. Bueno, pois entón non vos lo ensino. Xa entraredes vos a ver o que hai. Vale. O portal Toponimia de Galicia, onde vamos poñendo información sobre topónimos curiosos, sobre a campaña Toponimízate, sobre todos os proxectos que se levan en diferentes parroquias, asociacións culturais, veciñais, sobre a recolleita de toponimia e tal. O nomenclator, temos un nomenclator oficial de entidades de poboación, onde aparecen recollidos todos os nomes de concellos, parroquias e aldeas de Galicia coa súa forma oficial. Estamos a punto agora de publicar o novo nomenclator, o anterior era do ano 2003, estivemos traballando todos estes anos desde a Real Academia na nova versión, porque agora temos moitísima máis acceso a moitísima máis documentación histórica dos mosteiros e tal, entón podemos reconstruir as formas dos topónimos dun xeito millor. E despois temos a campaña de divulgación Toponimízate, que son charlas que eu imparto nos concellos e nos centros de ensino para animar a xente a que participe en Galicia Nomeada, sobre todo para facerlle ver a necesidade desa participación, non? Que todos podemos achegar algo, ainda que sexan 5 nomes, todo o que cae na rede de peixe, como vos dicía antes, non? Bueno, e os organismos que están agora neste momento implicados en todos os proxectos, ou nestes 4 grandes proxectos alrededor da toponimia, son pois, a Consellería de Cultura, Lingua e Xuventude, que é a que ten as competencias neste momento en materia de toponimia, a Consellería de Facenda e Administración Pública, que é onde está a Antega, que é a que leva pois, toda a parte tecnolóxica de Galicia Nomeada, máis do portal Toponimia de Galicia, da aplicación co que correximos o nomenclator, a Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático a través do Instituto de Estudos do Territorio, que, como os dixen, pois, son os encargados de achegar a cartografía e de intentar corrixir a toponimia na cartografía, que é algo que non se está facendo. E despois a Real Academia Galega a través do Seminario de Onomástica, que é onde estamos pois, o equipo de expertos que coordinamos todos estes proxectos e que tamén facemos a revisión da toponimia e que dictaminamos as formas oficiais dos topónimos. Ben, para que vos dedes unha idea de como está agora desde o punto de vista tecnolóxico, supoño que isto non vos interesará moito, como está construída a plataforma, esas son as características técnicas. O máis importante de todo é que no portal abertos da Xunta podedes descargar un CSV con toda a información que hai recollida en Galicia Nomeada, con todos os topónimos, con todo iso. É dicir que iso para quen traballe con CAD ou con outros programas de XIS, pois é moi interesante, non? Quer dicir que é unha información aberta a todo o mundo.
Vale, que podemos facer con Galicia nomeada? Como temos pouco tempo, pois xa non vos fago a demostración, vedes, contovos un poquinho como que é o que podemos facer e xa está. Sen estar registrado, pois podedes consultar a toponimia existente en calquera parte do territorio galego. Podemos facer mapas temáticos, temos un novo buscador filolóxico que se tiveramos máis tempo veríades que é unha chulada, podemos facer para os artigos de investigación lingüística, podemos facer mapiñas onde aparecen situados os topónimos, por exemplo, os topónimos que teñen a forma pazo, e con outra cor situanos os que teñen a forma pacio, os topónimos que teñen terminacións en os, por exemplo, poulóns, poulós ou poulois. Podemos facer mapas temáticos de un montón de cousas. E temos tamén un buscador avanzado que nos permite facer, como clasificamos os topónimos por tipoloxías xeográficas, podemos dicirlle a aplicación sácame todos os nomes de fontes que haxa recollidos no Concello de Santiago, ou sácame tal. Vale, e despois tamén podemos xugar, ten un xogo para que os rapaces coñezan o seu territorio. Desgraciadamente a maior parte dos rapaces non coñecen nin cantas parroquias hai no seu concello, nin cantas aldeas, nin como se chaman, nin nada, e ese xogo axúdalles. Están traballando moito nos centros de ensino para que os rapaces coñezan o medio e tamén algo que aparece na lei, para valorar o patrimonio cultural hai que coñecelo, porque senón non se pode valorar, non? E por último tamén podemos facer suxestións. Iso sin estar registrado. Se temos unha conta de usuario, pois podemos introducir novos topónimos, anexarlle textos, audios, vídeos, podemos facer suxestións sobre os que xa hai, tanto de tipo lingüístico como xeográfico, pois que un topónimo non este ben situado. Insisto, se tiveramos tempo faríamos todo isto, pero non. E despois achegar arquivos e información complementaria en topónimos introducidos por outras persoas, é dicir, que se Ana mete un topónimo e eu teño unha foto desa fonte que meteu ela, eu podo meterlle a foto á ficha dela e aparecerá como que a foto a metín eu, pero co topónimo que meteu ela, non? Vale? Ben, unha mostra da información que queda nas fichas. Aí vedes o topónimo As Mouras, vedes que ten a persoa que o meteu, meteulle un mapa, meteu unha foto, hai, por exemplo, a Cova do Trasno esta, pois recóllese un audio coa pronuncia dunha persoa maior e recollese a lenda dese trasno, non? O Milladoiro, pois tamén a documentación histórica na que aparece citada a historia dese Milladoiro e tamén pois varios PDFs onde se recolle información del. O Pozo do Miguiñas, pois tamén a transcripción fonética e unha foto histórica da xente que se bañaba nese pozo, non? O petróglifo da Paxota, fotos do petróglifo, bueno, xa vedes que se pode engadir, pois iso, audios, vídeos, fotos e documentación histórica. O Cargadoiro, a Misela, que é un banco pesqueiro que hai aí na ría de Muros, tamén coa súa pronuncia, ou a Curripa, que é un sitio onde se metían ourizos con castañas para tal, e aparecen as fotos aí da Curripa. É dicir, non todas as fichas dos topónimos están así, pero quen queira facer un traballo excepcional pode engadir fotos e pode facer todo iso, non? Vale. Ademais, sabedes que moitos topónimos teñen unha lenda detrás, a pena da Moura, a pena dos Mouros, tal, todo iso. Entón nos recollemos cantigas populares. Sabías que Vilariño está no alto, Fonte Mourente na costa, a mar a que non me ama, moito traballiño me costa? Bueno, pois todas esas cousas tamén aparecen recollidas cos topónimos. Etimoloxías populares. Sabías que aínda circula a lenda que entre os habitantes de Gondomar de que a vila estivo sumerxida no hondo do mar? Vale, refráns, cando Monte Louro pon a touca, chuvia moita ou pouca, vale, a cada topónimo que ten un refrán dito pola xente, tamén o metemos, vale, e lendas, centos de lendas de mouros, mouras, tesouros escondidos, encantos, trasnos, o cabalo de Santiago, serpes gigantescas, sereas, que non están recollidas en ningún sitio, que moitas delas só están en Galicia nomeada. Vale, resultados do proxecto nestes 5 anos, pois fixadevos. Neste momento temos 4.176 contas de usuarios. É dicir, non son persoas, son contas. Detrás de unha conta, ás veces, hai varios usuarios, porque as asociacións culturais ou veciñais danse de alta cunha soa conta, os centros de ensino tamén cunha soa conta, e participan pois, moitos alumnos e moitos profesores, non? Bueno, neste momento, achegados a través da aplicación, entraron nos máis de 100.000 microtopónimos, vale? Que estean validados, é dicir, corrixidos polo equipo técnico da Real Academia, é dicir, estamos un equipo técnico, e nós o que facemos é unha validación lingüística, que o topónimo estea escrito correctamente en galego. Evidentemente, non podemos saber se está ben situado ou non.
porque nós non coñecemos o territorio. Nin podemos saber se o topónimo é un invento. Podemos nos dar unha idea, se pode ser un invento ou non, porque xa levamos visto moitos topónimos nestes 25 anos, non? Pero normalmente son os propios usuarios que están dados de alta na plataforma os que denuncian ás veces cando hai un topónimo incorrecto ou cando hai un topónimo inventado, porque sempre temos algún alumno de algún instituto que é un gracioso e pon algo así. Falábamos antes falabades da participación e da boa e da mala, non? Quer dicir, nós temos desgraciadamente no alumnado moita participación mala, porque incluso ás veces imos á ficha dun muiño e en vez de aparecer a foto dun muiño metida por un alumno aparecen outras cousas que non deberían figurar, non? Pero bueno, detectámoslo pronto e cancelaselle a conta e xa está, non? Bueno, pois nada, temos validados 94.000, neste momento no visor de toponimia temos a disposición do público máis de 500.000 de microtopónimos por toda Galicia, que veñen do antigo PTG da agora de Galicia nomeada e do nomenclator oficial desde o 2003, que agora estamos pendentes de cargar o novo, non? A xente achegounos máis de 8.000 suxestións sobre topónimos mal colocados ou mal escritos que foron correxidos. Temos máis de 80 centros de ensino participando, máis de 60 asociacións veciñais e culturais e máis de 23 comunidades de montes, ou 23 comunidades de montes. Xa temos colaboradores en todos os concellos galegos, excepto en 2. Irei coa campaña Toponimice Talí para convencelos. E a porcentaxe de territorio que temos recollida é alrededor dun 40%. Sabemos que hai concellos que poden mellorar a recollida. Vale. O da inteligencia artificial e xa vou rematando. Ben, para onde camiñamos? Pois, tendo en conta o potencial da inteligencia artificial e sabendo que Galicia Nomeada conta con toda esta información que falamos, información lingüística, xeográfica, audios, vídeos, fotos, documentos, etimoloxías, porque na campaña Toponimízate o concello ao que vou explícolles a orixe do nome do concello, das parroquias e das aldeas á xente, que é a parte que máis lles gusta, despois de darlle o rollo coa aplicación, pois deixo para o final esa parte que lles encanta, non? E tamén nos axuda a motivarse para participar, non? Bueno, pois hoxe en día temos moitas plataformas digitais, Galiciana, o Arquivo Histórico da Universidade, Catastro do Marqués de Ensenada, o que temos que tratar de poñer en relación todo iso, non? É dicir, conectar todo porque para investigar un topónimo necesitamos atestacións históricas. Despois podemos incluso, hai un dicionario de pronuncia da lingua galega, podemos conectalo con iso, o proxecto NOS, que é tan importante sobre a inteligencia artificial e o galego, e despois moitas publicacións que temos xa sobre a etimoloxía de topónimos como as de Terra Nomeada, da Real Academia Galega, ou os vídeos, por exemplo, do seminario do Nomástica Responde, onde aparecemos os membros do seminario contando a historia de algún topónimo de Galicia. Ben, só precisamos unha ferramenta que conecte todo iso e que cando nos lle poñamos Santiago de Compostela nos amose todo o que hai sobre Santiago de Compostela. Niso estamos empezando a traballar. Vale, que teño 5 minutos, sí? Vale, pois mirade, para que xa esta é a parte final. Para que nos pode servir toda esta información lingüística, histórica e cultural? Bueno, pois como vos comentei antes, para calquer tipo de tese doutoral, investigación en lingua, xeografía, historia, arqueoloxía, antropoloxía e tal. E despois na administración pública xa vos comentei que prácticamente todas as consellerías precisan desta información. Vou vos contar como se pode utilizar como ferramenta normalizadora da nosa lingua na sociedade. Pois fixadevos, xa hai moita xente que está utilizando para nomear bares, negocios, restaurantes e empresas, como vos dixen antes. Esa que vedes aí é un restaurante de Verín que se chama o Regueiro da Cova. É dunha rapaza que lle deron o ano pasado o premio a mellor cociñeira de Galicia, Begoña Vázquez, e cando montou o restaurante decíalle todo o mundo: que nome lle vas poñer ao restaurante? Paraslle Manhattan ou Zurich ou algo así, algo tal. Ela puxo o Regueiro da Cova, que é o nome dos praos aos que ia ela de pequena coas vacas. É un nome original, é un nome que a vai identificar a ela únicamente porque non hai outro restaurante que se chama o Regueiro da Cova, non? E así, cada vez máis establecementos, non? Despois, cada vez máis produtos galegos. Aí tedes o exemplo de Elena Ferro, que as súas coleccións de zócas ponlle microtopónimos. Aí tedes o modelo Apuza da Ran, moi fashion, con ese nome tan tradicional, non? Queixos, mel, viños. Aí Ladairo é o nome das viñas, non é o nome de unha entidade de poboación. Airo dos Mouros é o nome das viñas, non?
Depois de música, aí tedes as Tanxugueiras, que se fixeron tan famosas. Tanxugueiras é un topónimo da miña terra, concretamente dunha aldea que se chama Fumaces. Elas contaron a Real Academia, cando lle fixemos unha entrevista, elas tiñan un amigo que tocaba a pandeireta con elas, que era dali desa aldea, de Fumaces, e facíalles moita graza que moitas veces ese rapaz dicía: pois esta fin de semana non podo tocar a pandeireta porque teño que ir a sachar as patacas á leira das Tanxugueiras. Tanxugueiras é o mesmo que Teixugueiras. No sueste ourensán e no norte de Portugal chamámoslle o teixugo, o porco teixo, chamámoslle tanxugo, con ese N, non? Bueno, pois de Tanxugo, Tanxugueiras, non? Bueno, elas pareceu un nome tan original e, ademais, o verbo tanxer tamén significa, aparte de aguilloar as vacas, tocar. Entón, como que aúna moitos significados. Bueno, pois aí tedes. Na que a xente, despois, cando saía en Eurovisión, non souberan pronunciar Tanxugueiras e dixeran Tanchugueiras. Ben, e despois cada vez máis persoas e animais levan microtopónimos ou topónimos galegos. Xa hai moitas rapazas que se chaman Aloia, nenos que se chaman Xalo, Cies, Ares, Iria Flavia, Antela, Marín, Deva, ten un nome fermosísimo en a deusa galega das augas, Navia ou Aldán. Ese neno que tedes aí na foto chamase Ézaro, como a fervenza do Ézaro. É maravilloso que eses nomes tan fermosos pasen a formar parte da nosa onomástica persoal. Ben, podería estar ata mañá contándovos historias destas e, por último, acabo con como vexo eu a toponimia como ferramenta normalizadora de aprendizaxe no ensino. Debería estar no ensino regrado, non como asignatura, evidentemente, pero sí como unha parte importante da asignatura de galego e de literatura. Mirade, traballar coa toponimia é unha forma distinta de aprender a lingua e a literatura popular. Desde que eu traballo na toponimia, descubrimos máis de 25 palabras diferentes para chamarlle unha fervenza. Moitas delas non aparecen ni siquiera no dicionario de Antón Santamarina, que aí aparece casi todo, non? Pois non aparecen no dicionario da Real Academia, tal. Viven na oralidade do povo. Ainda hai, como decía Xesús Ferro Ruibal cando entrou na Real Academia Galega, os mellores mestres de galego están na aldea, e eu suscribo iso. Ainda hai moitísimo vocabulario por descubrir do galego. E os rapaces poden aprendelo traballando os maiores. Os rapaces tamén, traballando coa toponimia, fan un traballo interxeracional e integrador con distintas xeracións, non? Os que nos picamos nun toxo de pequenos, nos rascamos nunha sílaba, sabemos sempre como é. Se o ven nun libro, igual non saben como. É importante que saian, que se derruben os muros das aulas, que saian aí fora e que vivan, que falen cos veciños, que falen cos avós, que non se refuxen detrás das máquinas e dos móviles. Hai moito que aprender aí fora, non? E, sobre todo, que valoren a sabedoría dos maiores. Tanto se queixan os nosos maiores de que os meus netos non me fan caso, non lles importa nada do que lles poida contar, non? Pois que importante, tanto temos que aprender ainda dos nosos maiores. Bueno, é moi importante coñecer a historia de cada sitio, falábamos antes, se non coñecemos o patrimonio local non podemos valoralo, non? E, ás veces, escoitar as historias de antes, as historias das lendas, dos mouros, dos tesouros e de todo iso, fomenta a creatividade, e hai moita xente que escribe sobre isto. Esta é unha amiga miña, Guadalupe Vázquez, profesora de inglés, que a súa avoa pois contáballe moitas historias do Monte Pindo e ela escribe libros inspirados nesas historias que lle contaba a súa avoa, non? A transversalidade dos contidos toponímicos fai que poidamos aprender, ou que os rapaces poidan aprender, pois, de ciencias da natureza, de ciencias sociais, de moitas asignaturas. E, sobre todo, que traballar cunha aplicación en galego tamén moderniza a nosa lingua, porque a nosa lingua adoece, estámoslo vendo agora, Concha, verdade, no Plan Xeral de Normalización, adoece de ferramentas digitais, ferramentas informáticas que enganchan os rapaces en galego, non? Bueno, pois aí tedes os rapaces na pandemia, traballando coa aplicación nos colexios, e para moitos era a mellor hora, a hora na que traballaban con Galicia nomeada, non? Ben, e tamén teñen que darse de conta os rapaces que cando suben toda esta información cultural á rede, están abrindo unha ventá ao mundo para darlle a coñecer a xente o que hai de bo na nosa terra, o que temos de bo, a nosa cultura, a nosa maneira de ser. Estámola difundindo co mundo inteiro a través de Galicia nomeada, non? E, sobre todo, desa intelixencia artificial que vai atopar os nosos topónimos. E, con isto conclúo, sobre todo facemos felices os galegos que emigraron polo mundo adiante. Os galegos somos un pobo emigrante e esta é unha historia real a que vos vou contar. Xusto no ano 2011, con isto acabo, Teresa, xusto no ano 2011, cando nos paralizaron o proxecto,
primeiro proxecto que houve de toponimia, ás veces as cousas pasan por algo e chegan no momento xusto. Xusto o día que nos paralizaron, que nos comunicaron que se paralizaba un proxecto despois de 11 anos loitando e suando e con moita ilusión, chegou unha carta dunha señora da Arxentina e o seu neto descubrira un visor de topónimos que tiñamos daquela, que era moito máis rudimentario co que hai agora en Galicia nomeada, non? Mágoa non ter máis tempo para ver como funciona a aplicación, non? E que fixéramos, poñía na súa carta escrita do seu puño e letra, que a fixéramos a muller máis feliz do mundo. Porque marchou para Argentina con 15 anos, era da Pobra de Tribes, e nunca puido volver á súa terra. E grazas aos nomes que vía na aplicación das serras da Pobra de Tribes, nomes que nos poñía na carta, que en todos eses anos nunca lle esquecera ni un só deses nomes, que desde os 5 aniños ata os 15 foi ás serras coas cabras e coas ovellas, e que pasaran moita fame, pero que fora moi feliz xugando nesas serras cos seus amigos da aldea, non? E que cada un deses nomes lle traía un recordo feliz da súa infancia. É unha cousa que a min para min é de alguna maneira o leitmotiv que me guía cando ando por aí dando charlas ás 11 da noite na Pobra do Broullón, que teño que volver ás 2 da mañá para casa, chovendo e con néboa e tal, que me motiva tamén cando vexo que mellor moita xente non se dá de alta en Galicia nomeada, pero vou seguir loitando mentras poida, e é o que poñía esa señora ao final, de que podía morrer feliz porque grazas ao noso proxecto devolvíamola todos os días á súa terriña, non? Por cousas como esa, eu creo que xa paga a pena pois achegar o noso granciño de area a cada un de nós. Ben, nada, gústame sempre acabar cunha cita de algún académico, neste caso, eu teño moita admiración por Xesús Ferro Rival, participei no programa Ben Falado con el, que me pareceu un programa sobre lingua moi interesante, tal, un día este home definiu un topónimo desta maneira tan magistral que eu creo que ninguén nunca foi capaz de definirlo así. Di así: emociona ver como o mar e a terra, as paredes, as pedras, as fontes, os camiños, as ruínas agachadas deixan de ser materia inerte sin sentido, como piden a palabra e rompen a falar connosco para nos contaren, só co seu nome, historias que alí se viviron, historias de resistencia ás inclemencias do tempo e da vida, historias de esforzo intelixente de homes e mulleres para se adaptaren a ese medio, historias de domesticación das pedras, da vegetación, dos ríos e das fervenzas, historias incluso da domesticación do océano cun GPS feito na casa hai moitos séculos, pero eficaz e fiable. Algúna vez historias de amor ou de odio, historias nunca escritas en papel, historias encriptadas nun nome que só pervive no uso e na memoria dos vellos do lugar. Todo iso condensado nun humilde nome de lugar. Moitas grazas pola vosa atención. Moitísimas grazas a Vicente. Temos moi pouquiño tempo, non sei se un par de preguntas ou podemos reducir o descanso a 15 minutos, se non vos parece mal, e retomar bueno, pouquiño despois das 12:30 para intentar que a mesa redonda que ven a continuación non quede moi reducida de tempo. Sí, y entonces planteamos as preguntas ao final. Para que non saíades fora, temos unha máquina de café na planta inferior para que así non vos escapedes e podamos empezar en tempo. Sí, como ademais chove e non fai un día apetecible, pois evitámosvos saír á intemperie. Graciñas. Isto non é o teu, non é?
Aquí estamos diante do Barriga Verde, que me acordo cando era pequeno.
Entre 3 y 5 minutos. Perfecto, está 5 minutos. Por lo que No. Sí. Está prendido ahora, ¿no? Vale. Bueno, bo día, continuamos co encontro de hoxe, agora coa primeira mesa que se vai a celebrar. Vai haber dúas mesas que se complementan. Por un lado, pola tarde van a estar as que estarán representadas distintas comunidades relacionadas directamente coa xestión do seu ou transmisión do seu PCI, do seu patrimonio cultural e material, e en esta mesa vamos a dar voz directamente pois non a esas comunidades portadoras, sino a que de alguna maneira coñece, documenta, investiga e media establecendo o diálogo necesario entre a memoria viva e a memoria arquivada. Falaban antes Rebeca, Teresa, as intervencións que hubo posteriormente de como ante unha lei que foi moi esperanzadora na súa redacción, temos unha implementación da mesma, un desenvolvemento da mesma con moitas carencias, non? En esas carencias se falaba precisamente de esa identificación e documentación dos bens do patrimonio cultural e material, pero eso non quere dicir que non se estea facendo. En realidade surdiron nos últimos anos, na última década ou nas últimas décadas, moitos proxectos en Galicia que abordan o patrimonio material desde esta perspectiva, non? Desde a investigación, desde a educación e a mediación comunitaria ou incluso desde a creación contemporánea, esa diversidade destes proxectos, que é unha das grandes riquezas deste ámbito, con puntos, como vos digo, con perspectivas diferentes, pero con puntos en común que unen a boa parte destas, non? Como, por exemplo, podo decir, porque vamos a verlo claramente aquí, o uso da digitalización como ferramenta de participación ou de difusión ou de ambas, e a implicación directa das comunidades que manteñen, salvagardan a memoria deste patrimonio. En conxunto, todo este traballo está a tecer un mapa vivo de prácticas arredor do PCI que poñen en diálogo ao territorio, as comunidades e a memoria. Hoxe podemos ver algunhas, estivemos dialogando precisamente, precisamente con Galicia Nomeada, pero hai moitísimas máis. Nesta mesma casa na que hoxe nos encontramos, no Consello da Cultura, existe o arquivo sonoro ou o mapa sonoro, pero, tiñamos que ter unhas pouquiñas que representaran a toda esa diversidade. Temos con nos hoxe, empezando pola esquina de alá, a Concha Losada está aquí como impulsora, iniciadora do Arquivo do Patrimonio Oral e Identidade do Museo do Pobo Galego. Está Carmen Suárez Nieto, representa o proxecto Fálame de San Sadurniño. Ela é a xente dinamizadora do TIC do Concello de San Sadurniño e a partir de aí se iniciou este proxecto. Sabedes que hai orixes diferentes, un museo, unha dinamización TIC. O seu carón temos a Íñigo Sánchez Fuarros, que ele é antropólogo e é científico titular do INCIPI CSIC e é o coordinador do proxecto Palcos, que tamén nos vai a presentar. E xa aquí, por último, temos a La Raíz Urruzola. Ela é actriz, titiriteira, xestora e produtora en artes escénicas con 35 anos xa de trayectoria e membro de Asociación Cultural Morreu o Demo, que é a iniciativa que nos ven presentar e que imos falar. Con todos eles trataremos un pouco e a través das súas experiencias de pensar conxuntamente como fortalecer este tecido diverso e garantir a súa continuidade.
Entón, bueno, van presentarnos brevemente, nos minutiños cada unha delas o seu proxecto para logo xa dar paso á ronda de preguntas. Empeza a Concha. Perfecto. Gracias. Moitas grazas, Ana. Moitas grazas ao Consello da Cultura. Está este chisme funcionando. Perfecto. Moitas grazas ao Consello da Cultura por ter contado co Museo do Pobo Galego, co apoio con nós, e moitas grazas á sección de Patrimonio por tratar estes temas que para nós son tan importantes. Verán vostedes, eu estou aquí, como nos acaba de decir Ana, porque estuve moi presente desde a súa formación na conformación do Arquivo de Patrimonio Oral da Identidade, que así é como se denomina un arquivo de patrimonio inmaterial do Museo do Pobo Galego. Do Museo do Pobo Galego de modo nominal, pero de todas as persoas que nos traen esas mostras de patrimonio registradas ou que nos las trouxeron no seu tempo, onde nos facemos o traballo de estudio, catalogación, conservación e de posta a disposición de todo o mundo nas súas casas. O APOI dispón de un repositorio online, de modo que na medida que vamos podendo, aqueles materiales que foron rexistros de patrimonio inmaterial en un momento musical e hoxe de un modo máis amplio nas distintas formas de manifestacións de patrimonio cultural inmaterial da nosa comunidade, nos podemos ir colocando aí para que poidan ser apreciadas en distintos sitios do mundo. É moi importante que sepades que o APOI online é solo a punta do iceberg do traballo do arquivo, do material do arquivo e do traballo que nos facemos con el. Veredes, nos introduzo frases. Primeira frase. Os arquivos gardan rexistros do PCI moi valiosos, pero non son almacéns estáticos. Moitas veces, cando falamos de un arquivo, dá a sensación que é un sitio onde se van guardando cousas, onde se meten ali nos queixos, que estén frescas para que se manteñan, pero que non salen de aí, que son estáticas. Unha parte do que nos facemos é conservar o que temos, pero é unha parte moi pequena. Segunda frase. Os arquivos de patrimonio inmaterial teñen que traballar cas persoas, porque non se pode facer un arquivo de patrimonio inmaterial sen contar xente. Nos traballamos cas persoas en moi distintos niveles, con moitas características de comunicación, pero son esenciais no noso traballo. Naturalmente, cos compiladores e cos coleccionistas que nos traen os seus materiais. Moitos materiais que foron guardados no seu día chegan a nós pola xenerosidade de aquelas persoas que foron facendo recollas moitas veces ao longo de todas as súas vidas. Esas persoas son esenciais para traelos, pero son esenciais para procesalos e son esenciais para darlle o seu traballo, o valor que se precisa para volver a poñelos en mãos da xente. Os materiais só teñen valor na medida en que son contextualizados, que son analizados e que son postos a disposición non como un obxeto morto, sino como parte da vida. Cos propios informantes, cos propios portadores da cultura inmaterial. Non vos podedes imaginar cantas veces desde o noso arquivo chegamos directamente ás persoas, ás súas familias, a aqueles que foron no seu momento obxeto de que lles gravaran, por exemplo. Ben, pois ese material pasa a ter pernas, pasa a ter vida cando a señora que cantou, os fillos da señora que cantou, sabendo moitas veces porque están no arquivo e foron considerados por todo o mundo importantes. E aquilo era importante, din, e agora teño un vídeo máis, ou teño unha foto máis, ou teño unha grabación máis da mamá, da avoa, de quen sexa. Ese trato personal que as persoas é esencial para poder ter un arquivo. As persoas usuarias, os investigadores, os creadores de novos contidos, nos tratamos todos os días, moitos días, ao longo da historia do APOI, con, por exemplo,
rapaces e rapazas que van a buscar referentes musicais para facer as súas novas creacións como artistas. Conocer os artistas e o que buscan e o que queren. Igual o que nos di, quero facer un disco de cantigas de Berce, vou buscar o que tedes aí, ou quero ver o que tedes de Ferrol. E nos saber que é o que están buscando, que é o que lles parece que vai a ser importante para os rapaces que hoxe teñen 20 anos e os seus usuarios que teñen 20 anos tamén. Vai non saber como se vai actualizando ese patrimonio e que resulta de ese novo traballo de creación baseado no que tiñamos antes. Que as persoas investigadoras, mirad esa foto. Esa é a foto. Cando chegaron ao apoio, fotografías, datos de as cantareiras que este ano foron nomeadas como señoras as que se adica o Día das Letras Galegas. Esas fotos chegaron ao noso arquivo e esas grabacións chegaron ao noso arquivo porque unha antropóloga, Beatriz Busto, iba a buscar material original á Asociación Naturuxo, donde estaban os fondos das vellas de Mens, e ali se plantearon, pero como lle vamos a prestar, perderemos dereitos, quen sabe o que vai decir esta señora, se era dela, nos vamos. Quen sabe o que vai a decir esta señora se era dela? E idearon que nós podíamos ser un bon mediador entre esa red dos fondos e os investigadores. Dixeron, podíades deixar vos este patrimonio ao Museo do Pobo Galego, que é unha entidade responsable, por decirlo así. E despois, a investigadora lle pide ao Museo do Pobo Galego ese material para o seu libro, para a súa tese, para os seus traballos de investigación. E funcionou. Pero tamén nos relacionamos cas administracións e cas entidades patrocinadoras. Isto é importantísimo. No exemplo que estamos poñendo do Día das Letras Galegas de este ano, non? Nos vimos como a Real Academia considerou como obxecto do Día das Letras Galegas unha temática e un material que nos viñamos gardando, traballando e difundindo durante anos. Pero é que neste caso se produciu unha extraordinaria explosión de canto de vivo estaba ese patrimonio entre as nosas xentes. Este foi o ano en que todos os conchos de Galicia descubriron que a xente cantaba e cantaba na casa. Fora. Iso significa que, ás veces, a acción institucional e a relación que ti tes con outras institucións pode ser decisiva para defender e modificar o patrimonio que tes. Por público en xeral, vamos a deixar. Os elementos dinamizadores e promotores das institucións, aínda que parecen encamiñados a promover o patrimonio consagrado, poden ser determinantes para alimentar o patrimonio que está vivo. E este sería o caso do Día das Letras Galegas deste ano. Sempre, como se veu dicindo hasta ahora, favorecer o traballo de base das organizacións sociais e apoiar o traballo dos arquivos que xa temos, dotándoos os recursos que precisan, favorecer a vida dos elementos patrimoniais dos que, como sociedade, nos dotamos. Gracias. Pódese. Nada, vamos para a seguinte. Sí, un pouco era presentar os proxectos, todos esos temas vamos a ir tocándoos ao longo do debate. Onde está? Non o vexo. No, Google. No. Aquí.
Bo día a todos e a todas. Bueno, moitas grazas pola invitación a Consello da Cultura e a Ana especialmente por, facerme participar nesta interesante xornada. Temos moi pouco tempo, 5 minutos, non? Mais menos. Para explicar este proxecto. Fálame de San Sadurniño, naceu nun pequeno concello rural do norte de Galicia, un territorio moi fermoso, pero un territorio tamén moi embellecido, con apenas 3.000 habitantes, espallados en 7 parroquias e con unha cohesión social e digital pois moi pobre. 7 parroquias e 99 núcleos de población e 100 km cuadrados, que, xa di bastante. Eu chego ao Concello no 2013 como dinamizadora TIC, nunha aula CEMID e tamén facendo traballos polas parroquias con aula itinerante, con os ordenadores no coche, etcétera, para chegar a xente ás novas tecnoloxías. Chego no 2013, como decía, e comecei impartindo que o meu obxectivo, o meu traballo era intentar achegar a xente ás novas tecnoloxías. Falamos de 2013. E comecei impartindo pequenos obradoiros de alfabetización digital e axiña xa me pasaron a coñecer de a xente tico dinamizadora a rapaza dos ordenadores, que aí empezou a establecerse unha relación importante de confianza e empezaron as cousas a cambiar e como decía, a confianza foi un punto de inflexión moi importante para o noso proxecto. Do proxecto de Fálame vou destacar somente 3 momentos, 3 iniciativas, 3 chanzos que do contido de interese que ten este proxecto, aínda que ten moitas máis iniciativas e moitos máis proxectos. Un deles é o Obradoiro de Fotos Faladas. Así naceu o primeiro chanzo do proxecto Fálame de San Sadurniño, as fotos faladas. Cada participante, cada persoa que participaba, digitalizaba as súas fotos, gravaba un pequeno audio contando a historia desa foto e ao mesmo tempo aprendían a usar o ordenador, o micrófono, o internet e relacionar a tecnoloxía e coa emoción. Foi cando, porque Fálame, en un primeiro momento, é unha potente ferramenta TIC, xuntando, como decía, a tecnoloxía coa memoria. E foi cando me din conta dese potencial de unir a tecnoloxía coa memoria para dar voz a esas historias da xente e preservalas. E foi precisamente dende a aula CEMID, dende a aula TIC, e o contacto directo con esas persoas maiores, onde xurdiu esta idea de empregar e utilizar a tecnoloxía para construir xuntas coa comunidade esa nosa memoria colectiva. As persoas protagonistas, quen fala? Pois as persoas protagonistas son as veciñas, veciños, asociacións, empresas, locais, escolas, creadores, creadoras. Non hai intermediarios ni intermediarias e a memoria se construye de abaixo a arriba, como unha conversa colectiva. É dicir, non hai unha intermediación ou unhas persoas nos coordinamos e recollemos, pero non decidimos que o que sirve ou que é o que non sirve. Damoslle voz a todas as persoas. E así nace Fálame de San Sadurniño, que ademais das veciñas e veciños, como decía, que falan, as empresas, asociacións, equipos de fútbol, o proxecto foi medrando e esas historias que eran pequenas xoias, música, unha festa, unha voz de unha persoa, de unha boa, a foto dun equipo de fútbol e todas esas fotos que falan foron, de alguna forma, tecendo unha rede, conectando parroquias, familias, xentes e xeracións. Tivo moitísimo éxito e tamén, ademais das voces e das persoas, tamén falan os arquivos que recuperamos, os documentos que recuperamos dos arquivos, a literatura, a música, as fotografías, as pinturas, os documentos da Galiciana, a prensa local, é dicir, todo aquilo que fala de San Sadurniño de algún xeito e que aporta ten cabida no noso proxecto. Por iso sempre decimos, fálame de San Sadurniño, fálame do que queiras, aporta todo o que penses que pode ser
algo, un material relevante e importante para preservalo e introducilo neste proxecto común. Lendas narradas por cativería, por nenos e por nenas, por persoas maiores. Tamén temos aquí un guiño a compañeiro de mesa, palco de música. Tamén nos gusta contextualizar un exemplo, este palco de música é a nova publicada nese tempo, no que fala da inauguración deste palco, que foi xusto fin de semana do golpe de Estado do 36. Un segundo chance, un segundo momento ou iniciativa foi Teño unha horta en San Sadurniño, no 2015. 5 mulleres, 5 hortas e unha canle de YouTube. Despois do anterior, das fotos faladas, seguimos evolucionando en iniciativas e Teño unha horta en San Sadurniño, como decía, protagonizada por 5 mulleres do rural que gravaron vídeos nas súas hortas para compartir ese saber tradicional do traballo agrario e do traballo no campo nunha canle de YouTube maravillosa, do que falan de grelos e falan de marihuana e falan de boniatos e falan de absolutamente de todo. Teñen 64 vídeos, centos de miles de visionados e reproduccións. Ben, seguimos con un seguinte momento, o terceiro chanzo, o último que destaco hoxe, deses 3 momentos claves na evolución do proxecto, como decía, desde 2013 e aínda sigue vivo. O terceiro chanzo é o proxecto Chanfaina Lab. Puxemos en marcha unha nova iniciativa no 2014, Chanfaina Lab, que é un encontro anual de cineastas e veciñanza, onde se gravan e proxectan vídeos curtas sobre o territorio. Veñen cineastas profesionais de galegos e galegas que se xuntan con veciñanza que ten interese en gravar unha película e un vídeo, unha curta. É un fin de semana que se pasa toda esta xente xunta en San Sadurniño e logo en febreiro é a proxección, a estrea mundial de todas esas curtas. Mais menos participan cada ano unhas 23, 24 persoas, 9 persoas de fora e o resto é todo veciñanza. Como decía, Chanfaina Lab, temos máis de 200 curtas producidas polo proxecto. Destacar que é un espacio de convivencia interxeracional, un encontro anual, como decía, aberto, non é competitivo, trátase de crear e compartir, e aí se misturan pasado e presente, realidade, creación artística e en resumen, unha festa da tolerancia. É moi interesante o proxecto de Fálame, de lo que é na parte do encontro de cineastas de Chanfaina Lab, porque moitas das persoas que veñen de fora a pasar ese fin de semana no Concello e a aportar unha mirada sobre un lugar que non coñecen e que gravan sobre cousas que lles chaman a atención, pois tiran moito do que é o arquivo de todo o que temos en Fálame de San Sadurniño, das fotos, dos documentos, dos arquivos, de todo ese material. E falábamos, a lo largo da mañá de manter as cousas vivas. Pois Fálame mantense vivo, entre outras cousas, tamén gracias a este proxecto, porque moitas persoas, cando buscan un tema para facer o vídeo, ou facer esa curta, tiran de unha foto ou de unha historia ou de un acontecemento histórico, de forma que o rescatan, o reinterpretan e o manteñen vivo, e dan unha vida que quizás non tiña. Ese encontro anual, como dicía, máis de 200 curtas e en resumen, unha festa da tolerancia. E xa vou rematando, Fálame de San Sadurniño, a web, é un centro de documentación integral do Concello. Decimos que é como a Wikipedia de San Sadurniño, porque xunta moita diversidade de elementos. Por dar algúns números de Fálame, historias, máis de 1000 historias, máis de 7000 fotografías, máis de 400 audios, máis de 400 documentos,
300 e pico vídeos e, sobre todo, o máis importante, 315 ata o momento persoas participantes. E esas persoas que participan e que aportan valor, historias e documentos ao proxecto, esas persoas están identificadas. Na páxina hai un apartado participantes, está a lista con nome e apelidos destas 315 persoas, e cando pinchamos cada unha delas vamos ao histórico de achegas que esa persoa ten aportadas no proxecto. Outra cousa tamén importante son, todo o material e todas as historias que temos, está todo codificado, xeolocalizado, etiquetado con, os criterios básicos de categorías, xeolocalización, o relator, relatora que ten grande protagonismo, cronoloxía, etc. Destacaría tamén neste proxecto a diversidade. A comunidade está involucrada nesa creación de contido, que tamén é algo que se mencionou moito na mañana, a participación da comunidade, o protagonismo da comunidade. Está involucrada en crear ese contido, asegurando pluralidade de voces, de perspectivas. Non hai unha soa narrativa das persoas que coordinamos, sino que hai variedade de interpretacións e hai interesante como Rasomón, un mismo feito relevante na historia no momento de San Sadurniño, admite diferentes valoracións de diferentes usuarios, cousa que tamén aporta moito valor á multiplicidade de puntos de vista. E a diversidade, como falaba, de soportes de información, fotos, vídeos, audios, imaxes, sons, diversidade de soportes, de emisores, de interpretaciones. Como decía, non hai unha soa narrativa e esa diversidade aporta moita riqueza ao proxecto. Xa, estou na última, na penúltima. Porque fálame, decíamos que o presente o presente xa é memoria, o pasado, o presente e o futuro enlázanse a través de hipervínculos, e aquí quería comentar algo interesante. Pode que vos pareza un pouco de osadía, pero pretendíamos facer que a web, o proxecto Fálame de San Sadurniño, funcionara ou estuvera inspirada como funciona a memoria humana, como o cerebro. Todo ese material, as fotos, os vídeos, os sons, viven en esa web que funciona, ou pretendemos que funcione como un cerebro colectivo. E esas historias están unidas por hipervínculos, como se foran as sinapsis. É dicir, que hai centos, diría igual miles de hipervínculos en todas as historias que temos no proxecto. E cada imaxe, cada voz, cada recordo activa outro. Así, esa memoria se convierte, cada memoria individual se convierte en memoria colectiva. Xa é a última. E, importante, as fotos falan, conteñen emoción, e esa emoción e ese relato é esa dopamina que move a sinapsis. E para rematar, Fálame é moito máis que unha web, como espero ter explicado. É unha comunidade emocional, un laboratorio de aprendizaxe, unha comunidade viva e unha ferramenta TIC e un espacio emocional. Sobre todo, unha ferramenta viva onde a xente sigue participando e aportando. E moitas gracias. Ahora vamos con Íñigo Sánchez Fuarros, do proxecto Palcos. Gracias, Carlos. Bos días, grazas, Ana, polo convite, tamén grazas ao Concello da Cultura Galega polo convite. Eu non vou a presentar o proxecto Palcos, eu vou a tentar responder as dúas preguntas que nos fixeste para preparar, digamos, esta entrada, digamos, á mesa, ¿no? A primeira delas era que nos levou a poñer en marcha o noso proxecto, e a segunda pregunta era cual foi o baleiro que nos percebemos e que papel creemos que cumpre o proxecto para preencher ese baleiro, ¿no? Palcos nace como un proxecto de investigación convencional, enmarcado nos moldes das convocatorias competitivas da Axencia Galega de Innovación. Por tanto, un proxecto de investigación al uso, en torno a un obxecto que me chamou poderosamente a atención cando eu cheguei a Galicia no ano 2020, ¿no? Os palcos de música que poderíamos chamar desarrollistas.
E todos sabemos do que estamos falando. Na imaxe que ilustra a nosa página web podedes ver tamén ese contraste entre o palco construído que ya non se usa para a festa, aunque este palco en concreto sí aínda se usa para a festa, e os escenarios móviles que levan casi todas as orquestas hoxe en día, non? Entón, o sea, como tal, como un proxecto de investigación, Palcos articúlase en torno a hipótesis, obxectivos e preguntas de investigación. Pero máis alá da curiosidade científica que motivaba o proxecto, ¿no? E tamén a necesidade tamén de conseguir fondos de investigación, ¿no? O que verdadeiramente me levou a poñer en marcha este proxecto foron dúas motivacións principais, ¿no? Por un lado, tanto este obxecto de estudo, os palcos e por extensión a festa, como o diseño metodolóxico do proxecto, podedes espreitar e revisar na web, non vou a estenderme en iso, non? Serviron como vías de entrada para comprender mellor un territorio e unha sociedade que, cando dixo que Galicia eran novas para mí, non? E que mellor forma de coñecer o territorio que ir de festa en festa ou de campo da festa en campo da festa, non? E, por outro lado, o proxecto tamén sería a excusa para poñer en diálogo a antropoloxía e a arqueoloxía contemporánea a través da experimentación e da práctica artística. Algo que, además, coincidía coa posta en marcha de Xeito, o Laboratorio de Creación Etnográfica do Incipit, que eu coordino e que puse en marcha con a miña chegada aquí ao Incipit, ¿no? Un resultado, e abro un spoiler, un resultado ou unha espacio promocional, un resultado, digamos, desta colaboración entre arqueoloxía, antropoloxía e práctica artística e unha instalación multimodal que está na Cidade da Cultura até o día 23 de novembro. Convido vos a visitarla, está no Museo Centro Gallás e é un dos resultados do proxecto, non? Entón, a partir de aí, o proxecto foi tomando vida propia en torno a unha serie de preguntas que tentamos responder, non? Cal é a relación entre a festa e a cultura material? E já falose na mañá desta relación entre o patrimonio intangible, inmaterial e o patrimonio material, non? De que modo os cambios que observamos nesta cultura material, nestes elementos materiales da festa, afectan a forma como se face e se vive a festa, non? E para aprofundar esta relación, estudamos como precisamente a transformación da paisaxe e do espazo construído do campo da festa, desde os palcos efémeros até os palcos construídos, até estes escenarios móviles, se relacionan con os cambios que a sociedade galega viviu na maneira de organizar, facer e vivir a festa ao longo das últimas décadas, non? Para nós, digamos, neste proxecto, que insisto, é un proxecto de investigación, o palco era, digamos, a excusa para falar de outras cousas que nos interesan. Na página web podedes ver que nos articulamos o proxecto en relación a distintas fases. Quizás a primeira fase do proxecto, aquela que ten a ver con a localización e a documentación destes palcos, é a que máis interesa para o que vamos a debatir nesta mesa redonda, pero, bueno, depois há moito máis, non? Pero o que sí tamén quería salientar nesta primeira intervención é que, para tamén para conectar o proxecto con esta mesa redonda, o traballo de documentación que desenvolvimos neste proxecto non foi un fin en sí mesmo, sino un medio para precisamente responder as preguntas que mencionaba anteriormente, ¿no? Ao mesmo tempo, e esta tamén é unha parte tamén que depois podremos falar, ¿no? Foi unha oportunidade para desenvolver algo importante para nós, implicar activamente a cidadanía nas distintas fases do proxecto, ¿no? E quizás tamén non vou a estender nesto, podemos falar depois no xantar ou á tarde ou cando queredes, pero quizás a parte así un dos elementos, fixemos unha serie de obradoiros e depois tamén esta plataforma tamén colaborativa, un pouco na liña do que o compañero falaba da Galicia nomeada, onde a xente podía tamén axudarnos a identificar e localizar palcos da música nas súas parroquias, das súas aldeas, do seu territorio, non? En cuanto á segunda pregunta, e xa remato, ¿no? De cual foi, digamos, ese baleiro que este proxecto pretendía enxer, bueno, identificamos varios, e simplemente vou a referirme a tres que penso que son importantes, ¿no? Primeiro, a escasa atención que a investigación en ciencias sociales e humanas na Galicia, pero tamén diría que na España, prestou ao mundo da verbena e das festas parroquiais, especialmente se comparamos con o interés que concitan outras celebraciones festivas. Ya falose do introidio varias veces nesta mañá. E fora de un estudo, digamos, da USC 2010,
non había nenhuma outra investigación académica que o coñeza. Se há alguén que coñece alguna, agradezo a información, que tivese, digamos, puesto o foco de atención nas festas parroquiais, nas verbenas, etc. ¿no? O segundo baleiro, ¿no? É que, aínda que existen algúns proxectos pioneros de catalogación e documentación de palcos de música, e estou pensando a un catálogo publicado pola Dirección Xeral do Patrimonio nos anos 80, que chamase Palcos da Música, penso eu. E depois tamén un proxecto cartográfico na internet, que tamén chamase Palcos da Música de Galicia, ¿no? De Félix Rodríguez e Xosé Castro, que tamén fixo un esforzo tamén individual moi interesante tamén de catalogar e mapear palcos de música, ¿no? Pero o que detectamos cando estábamos a pensar este proxecto é que ambos dos proxectos se fixaban sobre todo naqueles palcos redondos de pedra aos que se les otorgaba un certo valor patrimonial, ¿no? E o palcos, este proxecto non pone un foco nestos palcos, sino que nos centramos nestes palcos desenvolvidos durante o desarrollismo que quedaban fora destas iniciativas e, obviamente, fora, digamos, da atención das políticas, digamos, institucionais de protección e salvaguarda do patrimonio, ¿no? En terceiro lugar, e acabo, precisamente o proxecto, o baleiro, ou todos os baleiros que nos pretendemos en ser con este proxecto, era precisamente contribuir aos estudos críticos do patrimonio poñendo o foco nos palcos de música, un elemento da arquitectura neopopular galega frecuentemente menosprezado polos discursos patrimoniais autorizados dos que falaba Lupe no inicio, ¿no? Ao centrarnos, ¿no? Ao centrar a atención, ou poner o foco, ¿no? Nestes patrimonios disonantes, conflictivos, contestados, a idea un pouco tamén explorar estas tensións inherentes á xestión patrimonial das que ya falaran, bueno, pues tanto no inicio, digamos, da presentación do informe como Guadalupe. E, bueno, deixolo aquí e depois podemos discutir con algunhas destas cousas. Gracias. Vamos ao xogo das sillas. Xogo das sillas. Xogo das sillas. Bueno, bo día a todas e a todos. Moitas grazas polo convite que desde o Consello se fixo a nosa entidade, a Asociación Morreu o Demo. Bueno, nos tamén temos un proxecto que naceu no 2012 de 6 frikis, que diríamos hoxe en día, sumados aos descendentes da familia Silvent, que son os orixinarios e creadores do Barriga Verde, do títere popular que tivo especial sona en toda Galiza por vilas, aldeas e feiras, coñecida por todas esas xentes porque recorreron toda Galicia, mesmo facendo en galego nos tempos do franquismo, cos seus espectáculos de variedades e cos títeres. Entón, bueno, pois entre eses frikis iniciarios estaban a compañía Viravolta, tamén que son titiriteiros, as xornalistas Comba Campo e actriz tamén, Xermán Hermida, que tamén é antropólogo e xornalista, Xaime Iglesias, que fixo a biografía da familia Silvent, e como non, os descendentes directos da familia que foron transmisores dese primeiro contacto de investigación. Lóxicamente, isto xurdiu porque uns titiriteiros que tiñan ganas de ser titiriteiros quixeron coñecer a cultura propia en relación a esta arte popular e buscando nas pesquisas, pois entre as cousas que atoparon publicadas por Borobó, Risco, Cunqueiro ou tantos outros, pois atoparon aos descendentes da familia que foron custodios deste patrimonio. Formaron un DVD audiovisual, un documental onde fixeron todo ese proceso de recollida, non só a da recollida que se fixo sobre esta tradición desta familia en Galicia, sino con contactos e entrevistas a titiriteiros e titiriteiras de toda Europa que teñen viva aínda esta tradición. Ese DVD documental se chama Morreu o Demo, acabouse a peseta, tedelo en aberto nas redes, podedelo ver cando queirades, pero bueno, despois de formada a asociación no 2012, pasaron os anos e o ano pasado
bueno, pouco a pouco fomos incorporando máis persoas, agora xa somos medio cento de asociados, entre os que estamos titiriteiros profesionais, pero tamén xornalistas, antropólogos, xente que ven do diseño gráfico, educadores, bueno, un pouquiño de todo eso que nos dá un pouco a perspectiva diferente respecto de outras asociacións propiamente sectoriais. Chegounos a noticia, sin ternos presentado, o ano pasado, que unha entidade vencellada a UNESCO, a Unima Internacional da Marioneta, nos concedía un recoñecemento pola defensa do patrimonio titiriteiro, un recoñecemento que no 2024 se entregou a 37 entidades de todo o mundo e a única delas galega era a nosa. Cousa que, cando che dan algo sin ter que preparar 1000 papéis, pois se agradece. Bueno, e entón para ese evento preparamos este pequeno vídeo explicando cales son as liñas de traballo da asociación que coas persoas que foron as fundadoras que podedes ver a continuación. E despois vou poñer outro pequeno vídeo dunha mostra das recollidas que facemos coa xente que é informante das lembranzas que ten de cando vía este espectáculo de pequenos nas feiras e festas. Lanzo entón a presentación. Estamos na Carballeira de Francos, onde se celebra a Feira do San Martiño dende hai máis de 300 anos. A familia Silvén acudiu durante anos a esta feira coa súa barraca, onde representaba o espectáculo de títeres de Barriga Verde. Desde 2017, a Asociación Morreu o Demo conseguiu que a barraca estea de volta nesta feira centenaria. Chámome Xaime Iglesias, teño publicada a biografía de Xosé Silvén Martínez, o pai de Barriga Verde, e no ano 2013 fundamos a Asociación Morreu o Demo co fin de xuntar forzas para a recuperación desta tradición titiriteira. Son Pilar Álvarez, da compañía Viravolta, e recuperamos o espectáculo de Barriga Verde a través da Asociación Morreu o Demo. Seguimos a divulgar esta figura mediante exposicións, conferencias, funcións e actividades por toda a península. Antonio Barallo, titiriteiro de Viravolta Títeres, como encargado da Biblioteca de Marionetas. Desde a asociación temos feito varias publicacións para documentar a importancia da tradición de títeres na cultura galega. Eu investiguei sobre o papel de Barriga Verde como medio de comunicación das clases populares durante a dictadura de Franco. Participei na elaboración dun documental sobre esta tradición e con Morreu o Demo desenvolvemos centos de proxeccións e coloquios, así como actividades formativas nos centros educativos. Interésame moito os procesos de reactivación do patrimonio inmaterial, como que estamos a impulsar a través da asociación. Como parte do mesmo, elaboramos unha páxina web con información completa da nosa actividade e desenvolvemos unha presenza moi activa nas redes sociais. Aspiramos a que Barriga Verde sexa recoñecido como ben de interese cultural. Cando decidín dedicarme profesionalmente aos títeres, souben que tiña que investigar nas miñas raíces. E foi así como contactei con persoas que me levaron a reconstruir a historia de Barriga Verde. Agora, desde a Asociación Morreu o Demo, divulgamos os títeres de Cachaporra e promovemos novas producións deste tipo
a través do Festival Titiriberia, nado en 2016. Son Mari Silvén, filla de Alfonso Silvén e neta de Xosé Silvén. O meu pai abriu a xente da asociación as súas memorias sobre o arte dos títeres que a familia representou por toda Galicia varias décadas do século pasado. Hoxe, Morreo o Demo loita por manter vivo o seu legado. E agora vou vos poñer o que é unha das recollidas que fixemos na Feira de Francos o ano pasado para, bueno, donde un informante pois nos conta as súas. Dinlle, non? Ai, non, vale, perdón. Pois aquí estamos diante do Frijamón, que me acordo cando era pequeno, que viñan polo meu barrio, ali por Santa Marta, en Santiago, e chegaban con un carromato de lona, e con 2, 3 cans ataos destes pequeniños, chegaba a familia toda, non? Entón, tan pronto chegaban, nós éramos pequenos, e xa a correr, viñan co carro e nós todos a correr detrás de carro. Chegaban ali, montaban o carro, montaban o escenario, e nós xa botábamos todo o día ali, falábamos con eles como se foran do barrio. Pois tiñan aquelas horiñas da función, e cando chegaba a función, pois xa salían os maiores, nosos pais, aboas e tal, e viña cada un ca súa banqueta, íbanse colocando alrededor, e me acordo que actuaba toda a familia, tiñan unha moza xa daquela moi guapa que cantaba cun vestido moi bonito, parecía unha artista xa. E me acordo de un que era máis maior que tiraban un alambre e andaba polo alambre como se fora no circo. Depois, máis tarde, veu o circo Priti e todo eso, pero o amiño este do Barriga andaba mellor no alambre co do circo. E facía que caía así, pero nunca caeu, eu nunca o vin caer. E nada, nos ali actuaba toda a familia, non me acordo se tiñan o da cabra, pero hasta creo que viñan ca cabra tamén. E facían a súa función, actuaba toda a familia, e pois cando acababa, pasaban a jorra, e recollíamos cada un ca banqueta pa a súa casa. E era así, e cada un botaba o que podía, pero bueno, non había moito. Era un barrio moi pobre, moi daquela, pa soltar unhas terriñas, daquela ainda había perras, patacóns, 2 reais, e, bueno, unha perra daba, non sei, pa uns caramelos daqueles de nata, e soltar unha perriña custaba moito. E nada máis, era así un pouco as vivencias, porque viñan todos os anos. Bueno, pois este é o pequeno resumen e despois xa afondamos un pouco. Vale, ao final, bueno, pues as presentacións foron un pouquinho máis longas tal, entonces vamos a intentar aproveitar o tempo que nos queda un pouco todos vos o presentar o proxecto, falastes da comunidade coa que traballades e do PCI co que traballades, que en todos os casos é diferente. Quizás na eiva e na orixe estivo aquí Íñigo dicindo, pues, precisamente, e sinalando que se trataba de un proxecto de investigación que respondía unhas preguntas vosas e non tanto, pero sí que hai unha parte incluso en este proxecto voso de palcos, non? Colaborativa, na que a comunidade está presente, se non desde o primeiro paso do proceso, si despois, non? Gustaríame un pouco que
que profundarades un pouquiño máis en como esa relación para integrar a comunidade, para involucrala, para que efectivamente o proxecto e o PCI sexa deles, e como se respetan tamén os seus dereitos, non? Vemos que aquí tamén hai unha recolla de datos en moitos casos que teñen que ver pois, coa imaxe, no? Decir, co consentimento, coa voz, entonces como se respeta tamén estes dereitos. Pouco estas dúas preguntas, quizáis, xa que te teño ao lado, porque ademais tedes un concepto que é este de ciencia cidadá en este tema da colaboración que igual estaría ben que faláramos dele. Sí, sí, moi brevemente para tamén non alongar a discusión. Claro, no caso do noso proxecto, claro, nós non conseguimos falar de comunidade porque nós tamén non tiñamos un objetivo de chegar a unha comunidade en concreto, non? É verdade que no diseño do proxecto esta idea de involucrar a cidadanía nele está e finalmente sucedió, digamos, en todas as fases do proxecto, non? Porque moitas veces se falaba un pouco tamén Lupe da cuestión da participación, non? Moitas veces esa participación desde os propios proxectos de investigación a reclamamos para validar os nosos intereses ou as nosas hipóteses, os nosos objetivos. E no caso do Preto Palcos o interesante foi que fixemos isto de dúas maneiras, non? Primeiro, contratamos a unha cooperativa, Regenerando, que nos asesorou ao longo dos 3 anos do proxecto, se encargouse un pouco de facer esta conexión con a cidadanía. Diseñamos unha serie de obradoiros que organizamos en distintas partes de Galicia. Nesos obradoiros, a idea non era só que a xente nos ayudase a identificar ou a localizar os palcos das súas parroquias ou dos seus territorios, non? Sino que foi moi interesante porque nos ayudou a definir as propias preguntas de investigación e, sobre todo, tamén a definir novos temas de investigación, non? E boa parte depois da segunda fase do proxecto do que será a pesquisa máis etnográfica, máis antropolóxica, bueno, pues foi consecuencia precisamente destes obradoiros que fixemos ao longo do primeiro ano, non? Entón, claro, como involucrar a comunidade? Aquí eu teño a miña opinión en relación, digamos, a estos proxectos digamos, de PCI, ¿no? E é que moitas veces a comunidade, e penso que ya tanto Rebeca como Teresa falaron desto no inicio, ¿no? E Lupe tamén en certa medida, a comunidade é algo que ven depois, ¿no? Ven despois, digamos, de que alguén, sella quen for, sella alguén da comunidade, sella as institucións deciden vamos a incoar, digamos, un ben a patrimonio cultural inmaterial, ¿no? Por tanto, eu penso que tamén sí, tendemos un pouco a fetichizar un pouco esta idea de quen é a comunidade, ¿no? E iso ya se falou, non vou a insistir niso, ¿no? Entón, no noso caso, a comunidade é unha entidade moi dispersa, un mapa colaborativo que temos cualquier persoa pode achegarse a él e engadir información. E depois é verdade que hai un tema que ten ver tamén que é importante, pero igual podemos falar dese cando falemos dos archivos, no? Que é o tema, digamos, de quen, o sea, de como xerir o consentimento, digamos, dos dados que nos recollemos, que no noso caso, tamén un pouco ao estilo de Galicia Nomeada, tamén son datos abertos. É verdade que no formulario que temos neste mapa colaborativo sí que, digamos, a xente ten de aceptar que cede a información, neste caso a fotografía, e tamén pode ceder o seu correo electrónico se quere que o contactemos. Pero depois, por exemplo, temos tanto a propia plataforma do mapa é software libre, por tanto, se alguén ten os coñecimentos pode replicar ese mapa. E depois temos unha segunda base de datos que non falei dela, vou a falar, máis completa, que somos nós a facer, que tamén está disponible e tamén a xente pode facer un download do Excel, do CSV, que tamén serve, non? Mas ese penso que é un tema tamén que quizás podemos falar depois. Sí, en este caso, bueno, Concha, por exemplo, agora falando precisamente isto, non? De como, claro, no caso de o APOI, cando nos presentaches o APOI, bueno, quizás
quedou un pouco como de lado a orixe e a eiva, non? Que se detecta en un momento dado para desenvolver o apoio. Eu coñezo, pero para que contese un pouco, porque non é que non houvese ningunha iniciativa nese momento relacionada coa oralidade ou coas nosas músicas, as nosas cantigas, pero se deu unha circunstancia e gostaríame que a contaras, porque tamén axuda a identificar esta comunidade difusa, ao final, porque realmente temos identificada as comunidades, ou a comunidade ven despois, como ben decía Íñigo, como ben tamén adiantaban as compañeras antes. Sí, no obxecto do apoio, a comunidade, por exemplo, de persoas que cantan ou persoas que fan música é extraordinariamente amplia e os estudos e os traballos que se fixeron sobre esa comunidade que tenderon a guardar os datos ou guardar rexistros de aquilo para o futuro foi de dous tipos. Antes da propia existencia do apoio, desde o museo, por exemplo, había iniciativas con mestres, con profesores de instituto, con outros elementos mediadores que trouxeron datos moi valiosos e grabacións moi valiosas ao museo, pero estaban como quen di postas aí. A primeira idea de xuntar todo eso e volvelo a poñer a disposición do público foi no momento en que chegan no museo grandísimas donacións, as de Mini e Mero, esas foron as definitivas, de montós de rexistros que eles, en principio, recolleran para o seu coñecemento como músicos profesionais que eran, é dicir, como fonte de novas repertorio, por decirlo así. E non estuveron moitísimo cuidado cando o trouxeron ao museo de considerar que aí, pero non era para estar guardado nun queixón, nin sequera era só para que se conservase, sino que se trataba de buscar entre todos os medios para poñelo de novo a disposición da xente. Por que? Porque quen escoita cantar pode cantar, se non escoita non se pode. E en canto escoitas cantar eres portador de ese elemento que é patrimonial para moitos, porque moitos pensamos que é importante e debe ser transmitido e en esa medida é patrimonial, e entón empezamos a poñelo formalmente aí a dispor. En ese momento foi cando empezamos a plantearnos que dereitos tiñan as persoas que interpretaban, que dereitos tiñan as persoas compiladoras, e volvemos a ir na medida en que se puido ás fontes que podían autorizar ese novo uso e esa difusión masiva. Directamente tiñano feito todos, porque cantaban para que Fuxen os Ventos cantara, ou cantaban para que Mini e Mero poideran cantar, pero ademais para ser presentados en primeira persona de volta a todos aqueles que os coitaron, en moitos casos o fixemos a posteriori, non? Oxe xa é anterior á mesma recolla que todos estes elementos se teñen en consideración. Estamos falando de fai casi 20 anos, non? Deste momento clave de expansión. No voso caso, que ademais, bueno, desde a aula tecnolóxica, desde a aula CEMIT, desde onde sae este proxecto, non? Eso xa contaches a orixe, pero involucra, eu que estuve en San Sadurniño, vexo que hai unha, se involucra realmente todo o concello, toda a aldea, todas as aldeas do concello, aí como é esa relación e tamén esas ferramentas para, de alguna maneira, protexer eses dereitos, non? Desas persoas portadoras de... Bueno, no noso caso, sí, como no resto, sempre hai, en primeiro lugar, unha iniciativa de recollida, pero, bueno, no noso caso casi foi paralelo, porque a iniciativa xurdeu un 17 de maio, cando eu procuraba unha actividade que motivara a xente a participar e non facer o mesmo de sempre. Entón, pensei, por que non facemos algo que motive? As fotos motivan, as historias que levan as fotos motivan, e fixemos un obradoiro. E a partir de aí foi, bueno, unha explosión, porque o material recollido era moi potente,
o das fotos falan e conteñen emoción, un obradoiro con 9 persoas, unha muller falaba da receita de dulce de mazá, outra xente falaba de como se creou a Asociación de Veciños e Veciñas de Igrexa Feita, é dicir, había variedade de contidos e a partires de aí vimos a posibilidade de continuar co proxecto. Durante anos estivemos facendo partícipe a comunidade, se na comunidade era imposible este proxecto, e tiñamos un lema que era unha historia cada día, e cada día publicábamos na web de Fálame unha historia, facíamos a difusión nas redes, e chegou un momento que a veciñanza do concello estaba pendente de cal era a historia de cada día. Estivemos así como 3 anos. Chegou un momento que, bueno, xa era demasiado, xa nos relaxamos, pero unha historia cada día. Eso que fixo? Pois aumentar a participación, fidelizar a xente, empoderar a ciudadanía, é dicir, viña unha muller, a miña neta me escoitou e que lle gustara moito que eses contidos se traballaran nas clases de historias do cole, porque estamos recollendo historias, fotografías de romerías, de festas, de patrimonio material ou dun palco ou dunha igrexa ou dun palomar, pero todo eso tamén forma parte do patrimonio e tamén se traballou na escola, nas clases de historia. Pero, por exemplo, máis alén, non? O sea, todos os vosos proxectos, desde a gran diversidade e a vez cos puntos en común que poda haber en algúns deles, é dicir, tedes un traballo magnífico que vai, ademais, desde a propia identificación e recolla e documentación hasta incluso a creación contemporánea, non? Quero dicir, porque moito do voso traballo acaba aí tamén como unha parte desa vida, dese elemento vivo que é, non? Pero a nivel non deixan de ser arquivos, de alguma maneira, eu o que te preguntaba un pouco era como se protexe os dereitos desas persoas que son as que suministran esa información. Por exemplo, unha historia, un día, é dicir, hai un vídeo, hai unha imaxe, hai unha voz, hai unha persoa que conta unha historia, como xestionades iso? Mañán pode vir un neto, unha neta, un bisneto e decir que, bueno, que non lle parece digno como está a súa avoa ou bisaboa. Como se xestiona o tema? Como maneira tamén de como xestionades precisamente os vosos proxectos. O tema dos dereitos, non? Digamos, bueno, non empezamos con documentación, o rexistro documental o cesión desos dereitos. Sempre foi verbal, unha autorización verbal publicada subida na web, ese material, e a disposición de toda a xente. Sempre foi durante moitos anos verbal, autorización e compartida con toda a ciudadanía. Si que dende hai un tempo xa intentamos rexistrar todo eso documentalmente con unos rexistros, pero, bueno, de momento esa parte quizás non estea moi ben traballada, pero non nos deu ningún problema en estes 12 anos de traballo. E no caso de Morrebodemo, donde sí que parece que hai unha comunidade como moi clara, non? Aí que parte, digamos, que ademais é a que inicia o proxecto, é dicir, os propios que de alguma maneira sois portadores e portadoras dades paso a Morrebodemo, non? Pero, porén, vos tamén facedes recolla, non? E ademais do que recolledes tamén salen espectáculos novos, non? Ou espectáculos que intentan tamén dignificar a figura de Barriga Verde, tal. Como facedes para xestionar todo isto desde o voso proxecto? Bueno, no que facemos en relación ás propiamente recollidas con informantes directos que nos contan as súas lembranzas, lóxicamente, primeiro advertirlles de cales son os fundamentos do proxecto para que se lles grava o porqué e que simplemente nunha conversa o máis distendida posible, pois ir soltando aquela conversa detonantes que entendan a súa memoria e nos vayan contando as súas vivencias ao redor do títere popular ou das lembranzas dos tempos de lecer nas feiras e festas e, bueno, pues un pouco aí. Pero sempre con eso, explicando clarísimamente antes de empezar para que se grava voz e imaxe,
e con consentimento e despois retorno do material recollido aos informantes. Despois ese material subímolo á nosa canle de YouTube que está en aberto e aí queda aloxado en aberto sempre cando os informantes o autoricen, pois o tempo que os informantes nos digan. Se algún informante nos di polo que sexa, pois o meu espectáculo, por exemplo, se alguén profesional, non? Pois si facemos unha produción propia cunha compañía concreta profesional e dicimos, bueno, pero a nos gustaría gravar o espectáculo inteiro e que quede a disposición de calquer investigador nas nosas canles en aberto. Hai compañías e autores que ao mellor nos din, bueno, pois non me importa, ou eu casi prefiro que sexa durante un tempo e despois solo a aquelas persoas que vos soliciten autorización. No noso caso, ademais, claro, a dificultade de traballar cun patrimonio como o noso que ten transmisores tan especializados, non? Pois é como que ten que recoller a sabiduría dun artesán, non? Tamén, porque ademais non só é a talla, vestiario, tipoloxías da voz, o sea, son moitos componentes que ao mellor non son só dunha persoa, sino que fai un equipo de persoas. Entonces, bueno, pois aí depende en concreto dun colectivo moi profesionalizado onde, lóxicamente, temos que cuidar de esos artistas e darlles posibilidade de seguir espallando esta cultura de maneira viva, non? E tamén coa dificultade de que non hai rexistros dos textos, non hai. Entón, dependemos totalmente das lembranzas de testemuñas e de outros titiriteiros que nos puideron ir contando, fosen de Galicia ou Portugal, ou, bueno, que seguiran esta liña de recollida do teatro popular, non? Tamén os artigos xornalísticos pois que Risco, Borobó, Cunqueiro ou outros foron deixando nas publicacións nos distintos periódicos e tal, que se recollen nas hemerotecas, e os descendentes das titiriteiros máis antigos. Hai un momento en Galicia de corte de transmisión, porque cando Xosé Silvén se xubila, pois claro, foi tamén coincidinte con esa entrada masiva dos televisores en todas as casas. Entón, aí hai un lapsus de pérdida de transmisión dese tipo de tradición e unha vez que Viravolta e outros compañeiros empezaron a retomar, pois empezouse a revivir coas súas actualizacións. Hoxe en día, cousas como falar coa palleta, que sentichedes aí, que era tradicional no Barriga Verde, tamén no Pulchinela, no Punchanlludi, no Roberto Portugués, en todas estas tradicións europeas, pois hoxe en día só mantén vivo a compañía de títeres Alacrán, por exemplo. Ou esa maneira de facer este teatro revulsivo, transgresor, que desperta espírito crítico, que é un personaxe que se enfrenta a medos e malditos, que un pouco nos pon nun brete de encararnos a si nos vamos a enfrentar a cousas que son autoridade, cousas que poden facer un pouquiño de dano, non? Nun tempo onde se coida tanto a infancia e se edulcoran tanto todos os proxectos para nenos, pois tamén é importante recuperar a adolescencia, que esa forza vital para ser transgresora, non? E vemos que cando os espectáculos se fan na plaza pública, nas rúas, nas feiras, nas festas, é máis fácil captar a estes recoller outra vez estes espectadores adolescentes que igual é máis difícil que entren nun teatro. Aquí estás entrando no futuro, vasme por diante xa. E hai unha cuestión fundamental en esta mesa, creo que plantexei a todas, non a todos, que un pouco precisamente esta diversidade, non, de proxectos. Vos representades a multitude de proxectos deste tipo que hai en toda Galicia. Entón, un pouco tamén esta presentación de cada un dos vosos proxectos e de como traballades coas portadoras e portadores, como chegades, non, ao momento de xestionar todo ese material, o material inmaterial, porque todos estades aí con
e tamén os dereitos das propias persoas informantes, non? Traballades cada un case con unha metodoloxía singular. Eu pregunto, non, se é desexable, e digo desexable, posible xa sabemos, non? Pero se é desexable avanzar cara a unha metodoloxía común ou cando menos a criterios compartidos, non? Que un pouco, bueno, un pouco tamén veíamos, non? Algún modelo, aquí tamén hai algún modelo, non? Que podería ser, hai algún modelo como Galiciana, ter métodos e criterios compartidos, cando menos. Que opinades? Por exemplo, xa que teño a ti aquí ao lado, Íñigo. Sí, o sea, cuando planteabas esta pregunta, surxime un pouco unha dúbida, ¿no? Porque nos estamos a falar de metodoloxías partilladas na construcción do arquivo ou metodoloxías partilladas no proceso de investigación. Porque aquí, entón, eu penso que sería desexável pensar en metodoloxías partilladas ou comuns na construcción do arquivo, penso máis difícil pensar en metodoloxías partilladas na investigación, ¿no? Porque, o sea, cuando pensamos tamén no partillado e en certo modo, aunque non explícitamente, penso que tanto Teresa como Rebeca dixéronlo no inicio, ¿no? E aquí, claro, tamén estamos falando todo o tempo nesta mesa de patrimonio cultural inmaterial e claro, por exemplo, no proxecto que eu represento, Palcos, non é un proxecto sobre patrimonio cultural inmaterial, é un proxecto sobre palcos da música. Se é patrimonio ou non é patrimonio, alguén terá de decidir e podemos ter esa discusión, mas penso que é outra discusión. Entón, eu sí que, pensando un pouco a resposta a esta pregunta, pensaba tamén nos problemas que diseñar metodoloxías comuns. E, por exemplo, cando pensamos no impacto ou os efectos da Convención da UNESCO, ¿no? Na creación de expedientes de incoación de patrimonio cultural inmaterial, o que vemos ou observamos é que todos os proxectos son iguais, ¿no? Porque basicamente consisten en aplicar, o sea, en ser os valeiros que deixa o formulario da UNESCO, ¿no? E dá igual que sella o proxecto do fado, do flamenco, son todos exactamente iguais, con lo cual tamén estamos tamén a producir un patrimonio banal, ou seja, estandarizado, ¿no? O que sí parece interesante, pensando, e tamén non sei se o bloque 3 das preguntas, ¿no? É pensar, cuando estamos a pensar en la construcción de archivos, ¿no? Pensar, digamos, en por lo menos unos criterios mínimos comuns que servan para precisamente alguna cosa tamén que ya se falou en varias ocasións, ¿no? Que esta cuestión de cómo en un momento determinado quizás poda ser interesante que os archivos coexistan, ¿no? Eu podría falar non do proxecto Palcos porque non o traballamos, o sea, un arquivo porque temos información, pero non temos esa información almacenada con vontade de arquivo, máis un inventario, podemos llamar como queras, pero tivemos unha experiencia e vou ser moi rápido tamén, moi recente, tamén no contexto dun proxecto de investigación coordinado por miña colega Cristina Sánchez Cartero e eu, no cual tamén Lupe participou, nun barrio aquí preto, no barrio de Vite, donde uno dos estudios de caso era precisamente a construcción do arquivo comunitario do bar. E penso que depois pensei que quizás para esta mesa era mellor falar desa experiencia, pero por ser moi breve e non contar toda a historia, en un momento determinado tivemos de tomar a decisión de que facer, o sea, a veciñanza de Vite tiña materiais físicos da historia do bairro, da historia da movilización vecinal. A idea era construir un arquivo, o sea, inventariar esos materiais. Falamos con Galiciana para ver cuáles son os criterios bibliométricos mínimos para tal. Contratamos os servizos dunha consultora que nos fez unha base de datos super complexa para inventariar esos materiais, de modo que en un momento determinado pudiesen ser transferidos para Galiciana ou onde sexa. E depois, aí vinieron os problemas. Pero si queres deixamos os problemas para depois. No, sí, no, os problemas hai que... Sí, perdón. O sea, os problemas ten a ver, e quizás igual aquí a experiencia tamén de San Sadurniño tamén é interesante, ¿no? E do apoio tamén, ¿no? Solo por reconducir un pouco, por levar, comentar, non? Que
no caso de o que vas a comentar, que eu creo que vai a ser común para todos, que é o punto seguinte, independentemente, aquí os proxectos é verdad, pode entender o arquivo, pero en realidad o que hai tamén son proxectos de identificación e de traballo, non? Co patrimonio. No caso de Palcos, entendendo a festa, non? Como esa asociación tamén do PCI. O que comentabas agora, non? Sobre, é dicir, ese feito de que os problemas de normalizar, non? Métodos, non? Que era un pouco o que ibas a comentar agora, polo que te interrumpí. Sí, o sea, por un lado, es decir, esta idea un poco de normalizar os métodos, quizás estaba a ver ahora a miñas notas, sí que hai como 3 cuestións que poden ser non negociables en este tipo de proxectos, ¿no? A nivel metodolóxico, ¿no? Que sería, por un lado, o que estamos a falar, pensar nesta interoperabilidade técnica, digamos, dos arquivos, ¿no? Un pouco tamén al hilo da túa pregunta anterior, ¿no? Pensar nesta cuestión da relación ética, de unha ética relacional na nosa relación con a xente con a que traballamos, ¿no? Que ten que estar aí. E depois tamén unha cuestión tamén que tamén foi colocada sobre a mesa na presentación anterior, digamos, este acceso aos datos, ¿no? Ver como aseguramos a continuidade dese acceso, ¿no? E por voltar, digamos, e fechar e por pechar e darte as colegas, non? O problema que nos tivemos no caso de Vite é que, claro, a complexidade que implica facer un arquivo nos moldes que impoe, non? Os seus estándares das bibliotecas, pois efectivamente é moi difícil engallar a comunidade a pasar horas e horas picando datos en unha tabla de Excel, ¿no? Entón, pero bueno, eu tamén non sou un experto en ese tipo de traballos, pero aí, por exemplo, detectamos unha, digamos, das fallas, ¿no? Do proxecto en termos do engaxamento da comunidade, precisamente, claro, se complexizas moito o proceso, pois, hombre, a xente quere estar vendo fotos e falando das fotos, pero non quere estar a picar 10, 15, 20 campos de información sobre a foto, ¿no? Entón, bueno, é un tema que deixo aí porque... Sí. Bueno, en ese sentido, precisamente esta programación entraría tamén en, bueno, de que maneira se poden tecer redes que garantan a continuidade dos proxectos. En algún caso vemos proxectos que, aínda que podan ter un apoio en un momento dado local, dun concello e tal, son a veces proxectos casi individuais, quero decir, de iniciativa de alguén, garantir a súa continuidade. Se entende que ten que haber algún lugar, ¿no? Onde albergar, onde poder darlle continuidade a esa proposta e bueno, ao respecto de o que estaba falando Íñigo, como vedes, pues, por exemplo, non sei, Concha, Larraiz, Carme, esa necesidade, esa non senón de métodos ou de criterios, si de algún outro tipo de apoio que faga posible este traballo do que falaba Íñigo, ou que faga posible que todo o traballo de Fálame en un momento dado non se perda, por exemplo. Sí, bueno, eu o que falabades o tema de metodoloxía e todo eso, bueno, estaría ben, penso, uns criterios mínimos de catalogación comuns, pero que non se perda a autonomía creativa. No, quero dicir, que non se perda a autonomía creativa. Por exemplo, Fálame ten unha estrutura moi local, adaptada tamén ás circunstancias locais. Bueno, respecto á continuidade, o apoio, as necesidades. Bueno, Fálame algo moi particular. Está dentro dun concello, dentro de unha da aula CEMIT, da iniciativa da rede CEMIT, pero é algo tamén unha cousa de voluntade persoal, sabes, de tema persoal, de sacar diante un proxecto casi sin apoio. Pertence ao concello? Sí, o concello ten outras prioridades, non ten moitos cartos, é un concello pequeno, entón non hai recursos ou diñeiro para apoiar ou facer unha web moi potente ou traballar na catalogación e na conservación cara ao futuro. Entón, unha das miñas teimas que falábamos hai tempo é
que vai pasar cando nos non esteamos no proxecto, como se vai conservar todo eso, en que no apoio, a Galiciana, que alguén nos axude, nos forme, nos dé, non sei, que criterios se precisan para aportar eso a algún lugar que se manteña. Si que sabemos que vamos facer unha copia e vai ir ao arquivo do Concello de San Sadurniño, pero o arquivo dun concello pequeno, en fin, está moi limitado. Non hai tampouco recursos ni cartos para ter unha persona traballando. Eso sí que é unha preocupación grande. Seguimos traballando, recollendo, pero non sabemos cal é, como va a ser o futuro. Así que se agradecen propostas, pero, bueno, Galiciana, o modelo de Galiciana sería algo fantástico. É dicir, igual que vas a Galiciana a ver o Correo Galego, ves o Correo Galego no seu conxunto, tal cual foi e tal cal era, pois o mesmo, que podas aportar o proxecto completo e vexas o proceso, o proxecto tal cual foi creado, ou existía, ou existe, non que aportes os datos, os audios, tal, e logo sexa fagocitado por outra cousa e ao final non teña ese sentido no seu conxunto. Non sei se me expliquei. Que non perde autonomía, e iso non quere dicir que nun momento dado pudera relacionarse con outras propostas ou con outros contidos. Vale. E a Concha Larraíz. Estou de acordo cos dous, as dúas intervencións que me precederon. Para entendernos, eu creo que é importante que poidamos ás veces poñernos de acordo en criterios metodolóxicos para que sexan transferibles os datos, para que poidan ser utilizados por outras persoas, por outros investigadores, pero máis que os acordos a respecto da metodoloxía, non? A min o que me preocupan son os acordos a respecto dos obxectos, que me parecen moitas veces moi peligrosos. Penso sempre que sorte tuvemos este ano que Neide lle puxo portas a cantar. É dicir, cada quen cantou como quixo e Neide dixo isto é a forma de cantar tradicional e se non é así como enseñan aquí e con estas características, me preocupa moito máis que se definan ou se constriñan elementos do noso patrimonio cultural inmaterial que despois sexan os que condicionen que poidan entrar en este que poidan entrar en este outro. Non, nós non traballamos con nada que non sexa normativo. Iso me preocupa moitísimo máis, infinitamente máis. A respecto das cuestións metodolóxicas, penso que canto máis nos vexamos, canto máis falemos, canto máis vayamos coñecendo todos, máis fácil vai a ser que nos poidamos ir poñendo de acordo. E a respecto de que o patrimonio inmaterial que foi albergado en digital, en moitas bases de datos ou en moitos proxectos pequenos se este perdendo a pasos axigantados porque non hai mantemento, porque cada quen fixo a súa web, porque cada quen fixo o seu proxectiño e acabado o día, pasado o día pasou a romería. Iso me preocupa moitísimo, porque penso que os novos soportes que son moito máis eficaces para moitas cousas son extraordinariamente lábiles, porque non só dependen de que poida conservarse o rexistro, senón que teñan que conservarse os lectores do rexistro, por decirlo así. Para poder ler un libro do século XVI hai que saber ler con mismo criterio de decodificación no século XX que no século XVI. Pero unha base de datos que se gardou no armario de un concello no ano 70 xa non hai que na lea. Xa non se pode ler de ningunha maneira e xa temos bastantes exemplos de eses como para pensar que a respecto do noso patrimonio digital hai que ir empezando a poñerlle algún tipo de arreglo ou algún tipo de decisión colectiva na medida do posible, canto máis participativa, pública e diversa sexa mellor e cantos menos normas existan para poder entrar aí a salvagardar. Salvagardado, Dios mío, é que estamos xa na meta salvagarda. Iso, mellor. Perdón. Bueno, Larraíz. Sí, nada, eu comentar que nos tamén no noso apartado formativo procuramos traballar
coa adolescencia as persoas que van ser no futuro formadores, animadores socioculturales, educadores infantiles da terceira idade, atender a dependencia, todo este tipo de persoas que xa están en esa FP facendo eses cursos superiores. Entón estamos traballando moito con estes colectivos porque así a súa vez pasan ser formadores e difusores activos. Entón, temos unha serie de guías ou obradoiros de memoria para darlles recursos de como facer unha recollida e tamén lles damos esa formación, aparte de transmitirlles como son as particularidades propias desta arte centenaria, pois tamén darlles recursos para como facer esas recollidas, onde aloxalas e todo eso. Lóxicamente, unha norma, unha maneira de recoller está ben, pero sempre cando non sexa encorsetada e estea aberta á diversidade cultural na recollida propia de cada un dos patrimonios. Entón, bueno, nese sentido, tamén ter en conta que, en xeral, o mal de moitas das asociacións culturais que están moi embellecidas. Entón, en canto esas persoas que están tirando dese labor, claro, vanse facendo maiores e non hai relevo xeneracional, pois, lóxicamente, esos repositorios en esas webs ou por falta de que de repente as institucións deixen de dar apoio, pois tamén caen, porque eso todo tamén custa cartos. Entón, se non hai unha regularidade nas axudas ás entidades que fan esa labor, pois tamén iso é importante que se garantice un pouco que estas entidades sempre podan ter continuidade no seu labor, pero que haxa un repositorio común a maiores, todos os que sexan posibles, pois cantos máis haxa mellor, desde logo. Bueno, vamos xa con un poquinho de retraso, pero 5 minutiños para si alguén do público quere facer algunha intervención. Lupe, contanos. Espera, que vai co micro, sí, para que se poda retransmitir e gravar. Moi ben. Ai, que cosa máis linda. Moitísimas gracias por esta mesa, que atopo tamén moita resonancia en cousas que se comentaron tanto por parte das compañeiras na primeira, segunda e terceira intervención, non? Gústame ver tamén, digamos, a representatividade de distintas comunidades movilizadas e automovilizadas e con distintos tamén graos de participación, non? Do que falábamos, non? E como digamos, xente automobilizada, non? Que trata de recuperar ese patrimonio vencellado títere, tamén iniciativas que xorden de institucións, como o Museo Galego, que recolle, vai e volve, non? Esa participación. Tamén dende unha aula TIC, como se pode facer mobilizar e a xente recolle ese guante, non? A través dunha iniciativa en principio non necesariamente relacionada, ou tamén cun proxecto de investigación ao redor da ciencia cidadán, non? O que máis me interesa tamén é ver como non necesariamente xurden este proxecto en búsqueda dunha figura de recoñecemento patrimonial, como non se procura ser big moitas veces, unha veces sí, pero non necesariamente non xorde dai, senón simplemente por, digamos, mobilizarse ao redor do patrimonio, como o patrimonio, ao revés, moviliza a xente, e como tamén gústame ver como a comunidade, ese concepto, desborda a propia etiqueta de patrimonio inmaterial, non? Como, simplemente hai comunidade mobilizada nos que ás veces a etiqueta de patrimonio inmaterial non serve ou non cunde ou, pois iso, se desborda. É simplemente iso, que tampouco se precisa, neste caso, unha etiqueta de recoñecemento para que estea o patrimonio inmaterial vivo, recoñecido, activo, en pleno vigor. Así que, nada, era simplemente este comentario. Parabéns, moitísimas gracias. Sí. Rebeca. Isto que comentas é moi, creo que é interesante porque creo que sería interesante analizar neste momento nas declaracións que hai como ben de interese cultural de PCI e as que están en curso e aquelas que son anteriores á lei,
cales veñen fomentadas realmente ou veñen solicitadas polas comunidades portantes, non? Cal é o motivo que hai detrás de esa solicitude, cando ven da comunidade portante e cando non ven da comunidade portante, non? Falamos moito deso pola mañá, evidentemente ten que haber detrás deste caso da administración que está detrás da salvagarda unha identificación da problemática, cando está en problema de desaparición debe intervenir, bueno, ou non. Non. Ou non. Segundo a nosa lei debería intervenir, non? Eso daría para outro debate, como se os patrimonio non o son, importante, pero me parece moi interesante porque en parte eu creo que materializa dinámicas, transparenta dinámicas, non? Que están detrás do que está pasando neste momento co patrimonio cultural e material. Do mesmo xeito que sería moi interesante analizar por que este boom que non solamente se produce aquí en Galicia, sino na UNESCO e, bueno, por suposto, no resto do territorio máis de España que da Península Ibérica, pero tamén en xeral na UNESCO. Mira, unha brincadeira, pero ao pé do que estaban dicindo é que non o puiden evitar. Eu, en lugar de Vic, B e C, prefiro ICB. O sea, en lugar de vender interese cultural nos bens, que xa bastante dir do que se trata aquí fundamentalmente. Non precisamos interese cultural nos bens. No caso dos títeres que se dan no títere popular en toda Europa, a problemática para a concesión deste patrimonio inmaterial ven tamén de que cada país ten que propoñer a súa tradición, non? E no noso caso hai, mesmo dentro dun propio país, distintos nomes para esa propia tradición, porque sería mellor facer a aposta de declarar Vic todas estas tradicións populares de arte teatral relacionada co títere de cachiporra que se chama habitualmente. Porque en España en concreto, na Península Ibérica, facendo este tipo de títere popular, teríamos o Pericú en Cataluña, o Barriga Verde en Galicia, o Don Cristóbal en Andalucía, o Don Roberto en Portugal, o Pulcinella en Italia, o Punch and Judy en Alemania, Casper Lenta, o sea, hai un montón, cada un con súas características, pero moitas delas comuns. Entón, o mellor sería poder protexer a todas as formas vivas dentro da Comunidade Europea, non país por país facendo eses procesos tan longos para o recoñecemento, por exemplo. Bueno, quedaría debate para moito, quedaría moitas cosas das que tratar, incluso sobre a posibilidade de que as figuras de protección, tal e como están planteadas, conxelen un patrimonio que está vivo, realmente. Bueno, sobre eso, a protección, donde, como, que ámbito, pero bueno, temos que ir a comer, deixámolo aquí, deixámolo coa brincadeira de Concha e o interese nos bens culturais. Moitísimas gracias aos 4 por ter aceptado o convite e ao Consello da Cultura e aos que estades aí aguantando. Vamos xantar, non?